Unha da tarde xa aquí nos Estados Unidos. Estou nesta ocasión en Martin, no estado de Tennessee, no meu despacho na universidade, o despacho máis celtista de todos os Estados Unidos, porque hoxe teño unha xuntanza dentro dunhas horas e, bueno, pois emitimos hoxe este directo do Bar Celeste dende Martin, Tennessee e temos un partido interesante, un partido con moitas fases diferentes, un partido cunha remontada e uns tres importantísimos puntos que gañou o Real Club Celta de Vigo en grande parte, sobre todo na segunda metade, coa axuda da afección en Balaídos. Boas tardes, boas noites. Xa está por aí Jaime Soto, está Dinky. Bueno, se queredes comentar calquera cousa, para iso témolo o chat. E en Vigo temos xa a Fernando Rodríguez Estevez. Fernando, benvido. Vaya partido que o Celta gañou así in extremis, ¿no? Sí, ¿qué tal, Antón? Un placer nuevamente estar aquí contigo, dándole, bueno, pues más empuje todavía a este programa ya que va por su séptimo año. Pues sí, un partidazo que luego comentaremos, que empezaba mal pero se arregló. Y nada, antes de nada quería mandar un fuerte abrazo para todos aquellos que critican a Fran Beltrán. Un abrazo, un caluroso abrazo. Bueno, xa entra Fernando, entra directamente en materia. Bueno, falaremos de Fran Beltrán e de moitas outras cousas. Tamén con Jorge Luis Bueno, celtista, que ademais está ben vestido de celeste, aunque non sexa realmente a cor celeste, profesor titular de Filoloxía na Universidade de Vigo. É sempre un placer terte, Jorge. Benvido a unha nova emisión en directo do Bar Celeste. Que tal? Boas noites. Pois sí, aquí andamos para falar diso que moitísima xente esta semana titulou como moito máis cunha remontada, non? Porque eu penso que houve tamén cousas externas ao fútbol, de ánimo e de, bueno, cambio de un montón de cousas que penso que tamén son interesantes. E o que decía Fer, penso que o propio Fran Beltrán xa saudou a todos aqueles con ese fenomenal zambombazo que foi un espectáculo. Importantísimo, ademais, para esa remontada, ese gol neses intres. Bueno, dous goles en 2 minutos, que iso non é moi típico nin de moitos equipos, nin, por suposto, do propio Celta. Bueno, falamos tamén, non en Vigo, senón en Madrid. Está por aí Marta Comesaña, que leva xa un tempo sen pasarse polo Bar Celeste. Benvida, Marta, a esta emisión en directo do Bar. Hola, ¿qué tal? Hola a todos. Nada, encantada de estar aquí despois de moitísimo tempo, ¿no? Nada, tamén estou on fire con... Desde o sábado estou on fire con esta super remontada do equipo. Que é o que ti dicías, Antón, que penso que moito máis que 3 puntos e moito máis que unha remontada. Eu espero que isto supoña un antes e un despois, tanto para a xente, a afección, como para o propio, sobre todo para o propio equipo, non? E para os propios xogadores. Bueno, o noso desexo, sobre isto e moitas outras cousas falaremos. Tamén, perto do... Bueno, perto non, realmente no verdadeiro centro de Vigo está o poeta vigués distinguido, gañador de varios premios literarios, o meu pai, Antonio García Teijeiro, celtista. Buenas. Que volta ao programa, Antonio. Que tal, Antonio? Hola. Onde está o noso poeta favorito? Pois aí está en Vigo, en directo no Bar Celeste. Hola, que tal? Hola a todos, un placer ver a Marta tamén. Voces femininas son moi necesarias en todo isto, porque xa está ben de tanto home, entón encántame cando Marta ou Susi entran. Bueno, eu non son tan optimista como todos vos, como ben sabedes. Hai que poñer as cousas no seu sitio, como tamén me gusta facer sempre. Estou moi satisfeito e emocioneime outro día con esa remontada, pero non deixo de pensar, pois, en fin, o mal que se xogou, que foi todo na primeira parte, que foi todo un golpe de fortuna, é dicir, de moitas ganas de empurrar e tal e cual, pero calidade relativa, nada máis, que se a clave foi eses 2 goles en 2 minutos, que senón non sei que sería. Bueno, non sei o que sería. Que hubo sorte no terceiro gol, como outras veces temos mala sorte. En fin, eu valoro todo
pero non son tan optimista como todos vos, nin creo tampouco que sexa un punto de inflexión na actitude do equipo, non? Estou moi satisfeito polo que significou, estou moi satisfeito porque sae moi contento, e creo que a análise hai que facela un pouquiño de máis serenidade, que considero que o Celta tampouco fixo un gran partido, ni moito menos, que se viu sometido durante bastante tempo polo Betis, e que esa remontada final foi como foi, pero malo se temos que estar dependendo sempre de remontadas. Hai que ter cuidado porque isto sai ben unhas veces, pero outras non. De todas formas, feliz e emocionado polos 3 puntos, un partido que o vía moi negro, e bueno, pois nada, darei como sempre a miña opinión, pero nunca será tan optimista e eufórica como a vosa, porque creo que non hai motivos para ser tan eufóricos. Bueno, eu pensaba que Antonio, cando dicía de Fortuna falaba dos canteiráns, pero bueno, non, falaba de outra cousa diferente. Pero antes de falar do partido, Antonio, brevemente, como está Susi, que estaba doente, tivo que pasar por unha operación de apendicite, como están as cousas por aí? Pois agardando unha mensaxe da neta. Bueno, sí, iso é outra cousa, non falar disso. Eu falo porque hai bastantes persoas que me escribiron a preguntar por como estaba. Bueno, pois señora Fernández dicía. Vai mellorando lentamente, pouco a pouco, sin facer esforzos, sin coller pesos, pero afortunadamente cada día está un pouquiño mellor. De feito, o xoves marcharemos a Bilbao, se non pasa nada raro, para ver outra vez a Paco Ibáñez, e estou contento porque vexo que mellora un pouco máis cada día. Está moi débil, aínda moi feble, pero bueno, xa saímos, convenlle andar, sobre todo que non estea moito tempo sentada, que ande, que lle convén, está chea de gases porque depois dunha operación destas pasa, pero bueno, estamos satisfeitos e creo que o xoves poderemos marchar en avión a Bilbao. Moitas gracias, Tino, moitas gracias, Javier. Antes da Teijeireta, na parte final do programa, falaremos tamén brevemente dun novo libro de artigos que Antonio vende publicar, pero imos xa co partido. Bueno, Antonio daba aí xa unha pequena idea do que el pensa do partido. Gustaríame saber o que pensades os demais. A vosa primeira lectura xa varios días despois desa remontada. Jorge, Marta e Fernando. Bueno, pues falábamos antes de comezar o programa, si fora do estudo, que bueno, tamén como sinalaba alguén nun dos comentarios, se o resultado tivera sido outro, supoño que a análise cambiaría bastante, e de feito moita xente dos que estábamos embalaídos, o comentamos antes, rematada a primeira parte, os comentarios que se escoitaban pois, ao redor de onde un senta, e a xente que falaba polo móvil, eran moi negativos. Quero dicir, a sensación de estamos a piques de que isto non mellore, estamos xa mirando máis cara abaixo que cara arriba, somos un equipo que ten un estilo de xogar que a ver como nos vai na segunda división. Ese era o ambiente que había no minuto 46, 47, cando se foi o descanso. Claro, logo despois, con esa remontada e con esa mellora de xogo, que por outra parte eu penso que chegou como sempre. Unha lectura dos problemas do partido ben feita por Giraldez, uns cambios que mudaron bastante o xogo e un pouco de como decía Antonio, de sorte que tivemos en cousas que outras veces se fan e non saen, e outro día saíron moitas moi seguidas. Claro, cando eso funciona, pois balaídos de unha caldeira que tamén tira dos xogadores para arriba, non? E a victoria pois chegou un pouco inesperada, e sentou moi ben pois de cara ao ánimo, pero eu penso que tenemos que facer a análise dende aí, non? Dende que esa primeira mitade foi realmente desastrosa, que poderon ser 2 goles, pero tamén poderon ser 4, claro, despois xa non habría ninguén que o remontase, non? Entón tamén hai que analizar un pouco eso, que o que está a pasar sempre, por que nos custa tanto entrar nos partidos, por que non empezamos a xogar ao minuto 50, 55, 60, moitas veces, e así con equipos
con calidade como Betis, o do outro día foi non un milagre, pero casi, porque o que tiñas enfrente era xente de moita calidade que te podía xerar unha situación, e de feito, indo, se non lembro mal, 2-2, o 2-1, houve dous balóns o Longueiro e o Palo que ian dentro. Foron con 0-2, eso, Sí, en la primera parte. Fueron en la primera parte. Sí. Es decir, si entra un só deses. Sí, pero houve con 2-2, houve unha oportunidade de Abde moi clara que saiu rozando o pau, é verdade. Sí. Pois a segunda É parte, verdade. sí. Pero Sí, con sí. 2-2, sí. Entón, eso é un pouco preocupante en termos xerais, non? Que non nos custa tanto artellar algo que funcione dende o minuto 1. É algo que do que venimos falando nestes Empezamos. Barcelestes, pero sí, claro, evidentemente, o análise é dos 90 minutos, pero, claro, tamén un ten que plantexar as cousas. Eu penso, e tamén penso que opinamos todos dun xeito semellante, eu se teño por diante 90 minutos, eu plantexo 90 minutos. É como cando ti tes que dar unha charla e sabes que tes 2 horas, ti plantexas unha cousa para falar durante 120 minutos. Non te rascas as bolas, con perdón, durante a primeira media hora, e logo, pois, improvisas ao final. Eu penso que tens que ter unha planificación para os 90 minutos. E para imprevistos que poden xurdir. Pero non me vale eso de que hai que falar só do final, non? Totalmente de acordo contigo. Marta, as chaves deste partido para ti, como é que o Celta gañou un partido que semellaba no descanso que ia perder? A verdade é que non sei. Non, a ver, eu dixen antes que estaba on fire porque estou animada e todos estamos contentos polo resultado, pero eu tamén, Antonio, non son tan optimista. Oxalá fose tan optimista. Eu quero creerme o meu propio optimismo e o optimismo da xente para non pasalo tan mal. Pero, vamos ver, non sei. A verdade é que non sei porque o Celta non entra ben nos partidos. Non sei se en todos, pero moitos, non? Porque funciona, parece que funciona sempre como por impulsos, non? É dicir, nos meten un gol e aí cando tratamos de reaccionar sempre. Pero é verdade que nesta ocasión eu no descanso estaba aquí en casa e o vía moi negro. Falaba con meus fillos, Violeta e Lucas, e todo era, vou apagar a televisión, Violeta, non apague. Eu, para que? Non quero seguir vendo isto. Pero é verdade que, non sei, o que falaron despois do partido foi que no descanso, non, como que tiveron así unha charla entre todos e que se autoconvenceron de que se marcaban o primeiro se podía remontar. Foi unha cousa así xeral de todos e eu creo que moito da remontada veio cos cambios que Se veía que hubo aí un problema de conexión, non sei se Marta saiu. Damos a palabra a Fernando. Sí, pero antes de nada, perdón un pouquiño, señor Pablo, cando estou nunca estás. Agora son eu quen te di, Pablo Verdeal, onde estás? Porque poderías estar aquí, si queres discutir comigo. Unha aperta, Pablo. Ya estoy yo para eso, Antonio. Dale, Marta. Eu penso que él quere conversar. Dame a sensación de que Marta está de volta. Perdón, non sei, que foi o último que escoitaches? Non sei. Pois que ias a apagar a televisión, pero é que despois... Violeta non te deixaba. Violeta non é que Violeta me dixo que non apagara. Non, a ver... E as cousas cambiaron a partir de aí. No, pois semella que a conexión non funciona, así que imos dar o pase a Fernando a ver se remata él. Vale, a ver, yo digo, la primera parte yo creo que no es tan mala como otras primeras partes que el Celta ha hecho. De hecho, hay un dato que es importante, que es que el Celta llega con peligro ya en la primera parte. O sea, en los partidos anteriores a mí me estaba preocupando mucho que el Celta solo generaba peligro, pues en el minuto 60, 70 veíamos al portero rival. Aquí, por lo menos, en la primera parte, el Celta ya pone a prueba al portero y, evidentemente, pues tiene un portero el Betis, pues que lo que decía Jorge antes, ¿no? Que no es cualquier portero, ¿no? Entonces, yo creo que no es una primera parte como para... ¿Qué pasa? La sensación es muy mala por el 0-2, pero no es una primera parte tan desastrosa como otras que hemos visto recientemente, además, ¿no? Puedo poner el partido contra el Alavés,
u otros partidos que fueron contra el Valencia, que no se llega a disparar entre los 3 palos en la primera parte. Eso sí que es preocupante. Contra el Betis al menos eso se consigue. Se consigue crear peligro y bueno, a pesar de que evidentemente en defensa fue donde tuvimos el gran problema, también es verdad que el primer gol que mete el Betis, yo creo que es más mérito del Betis que de mérito del Celta, ese primer gol. El segundo gol sí que es criticable. El segundo gol hay una falta de contundencia defensiva. También quiero hablar aquí de Guaita, porque la primera parte de Guaita es mala el otro día. En ese gol, por una parte. Y luego hay una jugada que no sé si recordaréis, cuando está acabando la primera parte, creo que queda poco para terminar, Guaita sale a una zona en la que no tiene por qué salir. Está Carlos Domínguez con una ventaja bastante importante. Guaita sale y lo que hace es despistar al defensa, incluso crear una semiocasión del rival. Y pero para mí no tuvo culpa ninguna en ese segundo gol, por favor. Bueno, yo creo que... eu creo que se queda a media salida do primeiro palo. Non pode sair. Non pode sair aí entre todo ese proc de xente. De todas maneras, la segunda parte la mejora bastante, Guaita. Y otra cosa, el Celta, el acierto que no tiene en la primera, lo tiene en la segunda, ¿no? Entonces es verdad que obviamente el Betis, por H o por B, deja de ser, digamos, un equipo pues tan efectivo y solamente un tramo de esa segunda parte ahoga un poco al Celta, pero yo creo que el Betis se vio ya con los puntos, pues eso, en el saco y quizá en parte hubo cierta relajación, pero lo reconoció también Pellegrini, ¿no? La segunda parte del Betis es floja y el Celta ahí lo aprovecha y lo dicho, el Celta tiene el acierto que no tiene en la primera parte y se habla mucho de y si el rebote del tiro de Swedberg no hubiera ido para adentro. Bueno, pero es que también se pueden hacer los easys al revés. Cuando el Celta no mete un gol por algún easy, pues también hay que ponerlo en la mesa. Entonces, a mí no me vale solamente utilizar los easys en contra del Celta, también hay que usarlos a favor, con lo cual me parece que hay que ser un poco más justos en ese sentido, ¿no? Pois eu realmente esa primeira metade pareceme que a meirande parte das ocasións que creou o Celta, que foron dúas, viñeron de erros do Betis, máis que outra cousa. A mí non me parece que o Celta xerase demasiado nesa primeira metade. Despois, a segunda, xa é outra cousa diferente. Xerou nada. En que os partidos duran case que 100 minutos hoxe en día, pero a primeira metade, a min pareceume unha primeira metade pois para esquecer do Celta, que sí, que tivo esas dúas ocasións e tal e cual, e iso é máis do que noutras primeiras partes vemos, pero realmente ao descanso eu non puxen ningún tuit, ninguna cousa desas, pero eu estaba pois moi triste, moi preocupado polo debir do partido. Non sei se Antonio quere engadir algunha cousa. No, eu quero decir que durante boa parte da primeira parte o xogo foi absolutamente do Betis, non? O Betis fixo co balón o que quixo. O Celta estaban desordenados, descolocados, chegaban tarde os balóns, non cerraban. É dicir, non ver iso é estar un pouco cego. Oportunidades reais na primeira parte, sinceramente, salvo un cabezazo, creo que foi de Javi Rodríguez. En un córner ou algo así, non hubo nada. Es decir, ¿Y el disparo de Pablo Durán, que lo para el portero? ¿Qué disparo? El que para con la pierna. Sí, é verdade, el que para coa perna. Fue la mejor ocasión del Celta en la primera parte. Esta foi a mellor ocasión do Celta na primeira metade. Saca cunha parada de balonmán. Bueno, é igual. A min o Celta en primeiro tempo non me gustou. Vale, independentemente, non me gustou, non. Si, non me gustou. E non lle gustou a ninguén. O que pasa é que nos queremos ser sempre demasiado tal. Non lle gustou a ninguén. Todos no descanso estábamos vendo o que estaba pasando. Pudemos ir con 0-4, con 1-4 descanso. Vale, si iso é unha realidade. É que estamos sempre co mesmo. É que hubo unha oportunidade que hubo ali. O Celta non xogou a nada no primeiro tempo. Absolutamente a nada. Por moito que digan que sí, que estou de acordo, que tal. Non me vale iso. Pero ninguén está falando de que xogaron ben. Non, hai xente que di que non xogou mal. Non. O Celta no primeiro tempo non xogou nada ben. Xogou mal. Non, nada, claro, é verdade. Mal. Entonces deixemos as cousas claras. Porque parece que Celta empezou a mellorar na segunda parte cos cambios. En canto entraron Swedberg e entrou Pablo Fer López, foi cando empezou a xogar. Celta hasta entonces non xogou nada. Era un desastre completo, desde o meu punto de vista. E se está que non estea de acordo, eu teño que dicilo así de claro, é o que vin, é o que sentín en Balaídos. Se estades conformes co que fixo o Celta na primeira parte, pois perfecto, seguide con esa idea. Para min, non.
Na segunda parte foi outra historia, pero tamén foi porque o Betis ten unha defensa moi mala, primeiro, moi mala, que está encaixando goles por todos os lados, outro día 2-2 con Atleti de Bilbao, onde 3 co Celta, porque se meteron 2 goles en 2 minutos, e porque realmente o Betis, como dixo o Fernando, no único que estou de acordo con él, é que xa pensaron que tiñan o partido gañado con 0-2, que tamén o pensou Pellegrini. Pero tú Pero hablas de Celta- esos, pero Antonio, tú hablas de Sí. esos largueros que pudieron entrar, que estoy de acuerdo, esos 2 largueros. Bueno, Bueno, pero non pues só por pongamos, larguero, Fer. pero Es que estou falando pongamos en la todo- misma, pongamos en pero la misma es- balanza las ocasiones que tiene el Celta, porque son Pero es igual que de non estou de igual o acordo con mejores. que foi polos largueiros o longueiro, non estou só de acordo. Es que había un equipo que só un equipo que xogaba fútbol. Daba gusto, como vía todo o equipo el só. E non había que compararse. Era unha verdadeira maravilla verlo xogar nos primeiros 30 minutos sobre todo. Foi un baño absoluto. Aquilo parecía un rondo do Betis. Parecía que non cortábamos nada. É a realidade, carai. Es un Hai que equipo de verlo. nivel, si es un equipo de nivel europeo, ya sabemos quién es el Betis. Bueno, un equipo de nivel europeo que está fatal. Este ano que é un desastre como está. Entonces, bueno, non me vale a mí de nivel europeo. Tamén de nivel europeo era non sei quen, resulta que despois va ao Atleti de Bilbao, aquí hai non sei que e tal, e logo perde con non sei que. Non me vale eso de equipo europeo. O Celta, no primeiro tempo, foi un equipo sometido a un fútbol fermoso e moi ben executado polo Betis. Na segunda parte foi outra historia. Bueno, Antonio non lle gustou, pero evidentemente o Celta na primeira metade. Non sei a quen lle gustou. Non sei se algún de vos tedes unha visión diferente ou todos máis ou menos semellante. Penso que Jorge quería dicir unha cousa. cousa. Seguro que todos teñen unha visión diferente que a min, pero bueno, igual. Non, a min, por exemplo, o que dicía, eu estiven a punto a piques de apagar a televisión. A min non me gustou. Ti non vías impotencia, Marta, non vías impotencia. Sí, é verdade, o sea, durante polo menos a primeira media hora non se enteraron de nada. Exacto, é o que quero dicir. Despois, nos últimos 15 minutos, eu creo que melloraron algo. Non ben, pero algo melloraron. Pero bueno... Subscribo que dis. Estamos falando só da primeira parte, Claro. Que non me vale que me digan, es que non xogou tan mal. Nós estábamos ali, os que estábamos ali sentados, e estamos dicindo, pero isto non hai que isto é horroroso, porque nos están dando un baño de aupa. É dicir, foi un desastre total. Estamos a falar da primeira parte e penso que Jorge quería engadir algunha cousa sobre iso. Sí, eu penso que, a ver, que niso penso que estamos todos de acordo nese desastre. E o comentábamos, eu mesmo os comentei que estábamos todos falando de que o nivel e as sensacións que tiñamos era de desastre absoluto e de que xa estábamos pensando que isto podería poñerse hasta complexo ainda xogando en segunda división, ¿no? Porque o xogo que estábamos vindo era unha cousa tremebunda. Si é verdade que quizá iso, que penso que ás veces Fernando quere dicir é que en comparación con outros partidos, pois sí que é verdade que houve un intento de, vale, pois a ver se tiramos unha, dúas, tres veces máis do que pasou noutros partidos. Tamén é certo que houve unha constante da que tamén penso que tenemos que falar, que é que, o igual que pasou noutros partidos, sobre todo o primeiro gol chega como sempre, ¿no? Con erros defensivos nosos. Exacto, que decíamos que non foi erros defensivos, foi un erro defensivo. Foi un mal despexe de Marcos. De Marcos, por exemplo, exactamente, por exemplo. Logo foi unha genialidade de Antoni. Estaba moi preto do rematador, pero realmente o gol tamén ten unha porcentaxe importante dunha calidade do xogador. Do xogador do Betis. O coloca xusto polo oco donde non ten ninguén. A min non me parece que Antoni fixese un grandísimo partido, pero meteu un golazo, eso sí que é certo. Bueno, o que foi de risa é que Antoni levara o MVP do partido. Sí, bueno, eso foi de risa. Mira, para mí o MVP do partido foi Isco, o MVP do partido, pero claro, como... Pero o MVP do partido debería ser alguén do equipo que gaña o partido. Pero onde foi o MVP? Onde foi o MVP? En Dazón. Eu o vin en Dazón dixeron que foi Antoni. O de Dazón é para facelo mirar, O de Dazón é para facelo mirar, Outro día, o día do Valencia, tiñan un comentarista nada máis mixta do Valencia. E onte, díxome meu cuñado, porque eu estaba en Balaídos, onte non, vamos, o día do Betis, que tiñan non sei, outro bético, non me acordo ahora. Sí, era un bético, porque eu non sei quen era, pero era un bético. Capi, un defensa. Vale, pois non sei. Pero entón, onde está, decir, non sei, a igualdade de comentarios e tal e cual, pero que sempre lle pasa ao Celta igual. De eso xa falamos moitas veces, non? Que
o tema do periodismo de partidos en calquera canle en España ten ese problema, non? Pero bueno, sí. Bueno, que para a televisión en España son os 8 primeiros, bueno, os 3 primeiros, con moita diferencia, despois os 6, 7 seguintes e o resto non existimos. Somos porque temos que estar aí porque hai que xogar con alguén, pero senón... Que era a televisión, a prensa, quero dicir, cando Sí, a prensa en xeral. Os Celta son as 9 da noite, podo entender que non che dé tempo a sacar unha breve nota o día seguinte. Pero a prensa nacional somente saca notas cando o Celta perde. Eso é así. Cando gaña, hai un resumo que non di nada do partido. Tes os datos e os puntos, e punto pelota. E realmente é un pouco o que se dá, non? Pero, bueno, o premio realmente... Bueno, o premio. A cousa esta do MVP non é porque marques un gol bonito. Non é un galardón o mellor gol do partido. Dígame que non fixo máis. Claro, que non fixo máis. É que facer esa xenalidade e xa está, non? Pero pola mesma, pois podes dicir, ¿no? Que Beltrán tamén marcou un golazo, o que ti queiras, pero non son galardóns ou cosas que teñen que ver con xogadas concretas, senón con un rendimento do partido. E con os números en riba da mesa é unha tolemia absoluta, ¿no? Que Antoni levara o... Absolutamente. Eu tamén penso como Marta que normalmente ás veces pois é máis lóxico que o MVP sexa o xogador que desplegou o mellor xogo do equipo que gaña, non? O outro xa é outra cousa, pero bueno, estas cousas solamente son para facer xogo con certos temas estadísticos que tampouco non falan moito do partido. Que sí, estamos todos de acordo niso, que o xogo foi desastroso e xa está, non? Bueno, peores primeras partes he visto, y recientes además, ¿eh? Son cuestiones de mercado. Pero eso non significa que non fose desastroso. Eso no, me parece... O sea, yo creo que el resultado para rematar os comentarios sobre a primeira metade, voulle preguntar a Duranismo, que é o noso amigo. Hombre, ¿cómo estamos? ¿Qué tal? Pensou el... que nos faltaba, Dios mío, que nos faltaba. Tamén... ¿Cómo andamos? Ben, eso está moi ben. Ahí estamos. Ahí estamos. Tamén Joaquín en Sundsvall estaba para pagar a televisión ou que? Sí, prácticamente. Bueno, xa te comentei que non pude velo en directo porque tiven aí unha actividade. Estaba eu xogando tenis. Sí. Nada, entón, pois nada, puse o partido sen saber o resultado e co 0-2 dices, isto típico partido celtada de época. Pero estou un pouco... Mira, Fernando, non estás só. Eu estou contigo. Non me pareceu tan mal a primeira parte. Non me pareceu tan mal. Pero bueno, sí que era a sensación de esto non remontamos ni de broma, tal. Sí, luego, eso sí. De hecho, en mi grada, en mi zona, o sea, el comentario era, ¿nos vamos a salvar o quién va a quedar por debajo? ¿Qué equipos podemos meter debajo? Ya era el debate del descanso. Pero bueno... Estamos vendo os peores equipos que nos podemos. Claro. Había que pensar en 3. Ainda temos que seguir mirando para baixo, ¿eh? Sí, por supuesto. Claro. Está a primeira división moi igualada. Si valen los 40 puntos para salvarse este ano, ¿eh? Bueno, continúa, Joaquín, no estoy solo, ¿no? A ver, dime por qué. Non estás só, porque eu creo que sí, que o resultado é certo que o Betis tivo ocasión, se foi mellor na primeira parte, pero o Celta, bueno, sen xogar de unha forma espléndida. Bueno, a da Pablo Durán a bien dentro. Eu pensaba, gol, non foi. Bueno, na segunda parte, pois, a verdade é que non vou decir que merecía que fose unha victoria super merecida do Celta, porque, bueno, despois foron dúas accións así moi seguidas, e despois o gol de Suedberg e tal. Tampouco recordo ninguna gran ocasión despois, vamos, de que o Celta fose un moi dominante do partido, pero bueno, creo que foi un partido igualado que nesta ocasión tivemos sorte e levamos os 3 puntos, o sea que eu moi contento. Pero bueno. Perfecto, totalmente. A mí o que me preocupou da primeira metade, para dicirvos o que eu penso da primeira metade, é que realmente penso que na meirande parte desa primeira metade, senón na primeira metade en completo, xogouse segundo os patróns do Betis. Cando o Betis estaba a meter a quinta marcha, tiña o balón, o Celta prácticamente non pasaba do centro do campo, excepto nun par de ocasións,
e cando había algún erro, pois o Celta tiña a oportunidade de marcar un gol que despois non ocorría, pero despois o Betis co 0-2 e co traballo físico que fixo durante os primeiros 30-35 minutos baixou un pouco, entón o Celta nesa parte final da primeira metade viuse arriba un pouco, pero tampouco creando ocasións moi claras, non? A cousa sí que cambia na segunda metade, porque eu penso que sí que na segunda metade, alo menos durante pois prácticamente os últimos 30 e tantos minutos, xogouse moito máis ao que quería o Celta. E, ademais, penso que o elemento de pasarrúas que foi a segunda metade en moitos momentos deses segundos 45 minutos fixo que, bueno, pois as cousas fosen moito mellor para o Celta. Cando un equipo está a xogar fora da casa e gañando 0-2, pois 2 goles en 2 minutos e despois esa fase de partido de pasarrúas, pois non lle ve moi ben. Venlle moito mellor o equipo da casa. E penso que o Celta soubo pois pescar nese río revolto, como se adoita dicir. Ademais deses 2 goles en 2 minutos, que iso é extraño no fútbol, por que pensades cales foron os trocos do Celta? E non falo de trocos de xogadores, non troco na intensidade do xogo, no xeito no que o Celta xogaba, para que realmente dese 0-2 se pasase un 3-2 importantísimo dende moitos puntos de vista. As chaves desta segunda metade. Yo creo que más que cambios concretos, creo que Celta tiene algo que creo que es mérito de Giraldez, y es que no se desespera. Cuando el partido está muy en contra, al equipo no lo ve revolucionado y haciendo cosas sin sentido. Creo que esa calma previa a la reacción a mí me parece fundamental. Es decir, que el equipo sea capaz de estar tranquilo, entre comillas, con un escenario tan adverso como el que estuvimos el otro día, pues me parece que es importante. Que no se deje contagiar por la ansiedad de la gente en la grada, que el equipo pues intente reconducirlo de una manera coherente y tranquila. Me parece un mérito tremendo de Giraldez, con la juventud que estaba en el campo, con la de gente joven que estaba en el campo. Me parece clave eso, para ese partido y para los que vengan con esas complicaciones, ¿no? Creo que es la base para poder remontar. Sí, eu penso tamén que o que pasou, ademais de o que ti dis, Fer, é que esa baixada de folgos que tivo Betis, no? Eu penso que tamén saiu na segunda parte pensando un pouco en que xa tiña as cousas máis ou menos feitas. O que fixo o Celta aí é axustar un pouco máis a presión, intentar coller a pelota máis, fixo retroceder bastantes metros o Betis e pouco a pouco pues, foron gañando dominio e penso que os cambios chegaron un momento determinante cando estábamos xa pues, empurrando un pouco máis hacia adiante, facendo que, como dixo Antón antes, que o Betis xogase o que nos queríamos e non o contrario que o que pasou na primeira parte. E penso que nese momento de máis presión é cando a saída de Fer López, que evidentemente tamén fixo que outros xogadores xogaran mellor, e a salida de Williot, Carreira tamén, penso que iso foi o que fixo asentar esa pequena vantaxe que tivemos, sobre todo a partir do tempo cumplido. Pero esa idea penso que esta vez saiu por iso, porque tes unha baixada do equipo contrario que ti sabes aproveitar un poquinho mellor que outras veces, e se iso pues, te vai saindo e coincide cuns cambios que foron determinantes, para min a clave dos últimos 30 minutos estivo niso. Eu xa non falo. Ti falaste da primeira metade, agora hai que falar da segunda metade. De Fer, non queres decir nada de Fer López, Antonio? Eu na segunda mitade o que quero dicir é que efectivamente o Celta colleu a manixa, empezou a irse para adiante, a xogar con un pouco máis de sentido, pero sobre todo con moita forza. O Celta foi un partido de arreóns. Es que foi un partido de arreóns. O Celta gañou por arreón, non gañou por bo fútbol. O fútbol, bueno, pois máis ou menos e tal, pero oportunidades, como dixo, creo que foi Duranismo, creo que oportunidades moi claras non hubo. Es decir, eses 2 goles casi seguidos que provocaron a euforia, e logo o terceiro gol, vamos, non lle puido pegar peor
Williot, porque es que eu vindo 1000 veces repetida, vía que iso iba tranquilamente ás mans do porteiro, menos mal que apareceu por aí unha perna, encantados de que parecese, e entrou, pero ese balón en condicións normais iba ás mans do porteiro, porque o tiro foi bastante malo, que por certo estou notando que a Williot le falta un pouco de a hora de tirar. Está fallón. Con maior, está moi fallón. Entón, a min, de verdade, o que máis me gustou outro día do Celta foi Fer López. O que máis me gustou, non digo o xogador que máis me gustou, sino a inclusión de Fer López outro día, a min pareceume que estaba vendo un xogador con unha idea de xogo absolutamente diferente a que había hasta ese momento no campo. Porque hai que ver o balón, o pase que lle mete a Hugo Álvarez, por exemplo, de xogador que ten unha visión de fútbol increíble. Sabedes que non me gusta subir moito a xente nova porque ten que ir dando os pasos. Pero para min, o mellor do partido, non digo o mellor xogador, digo o mellor que pasou, o mellor que pasou no partido foi a inclusión de Fer López. Volvo a repetir, o adestrador ten que empezar a pensar que non se poden chegar aos descansos con 0-2, con 0-1, porque non todos os equipos defenden tan mal como o Betis, nin imos ter sempre a sorte que tivemos outro día. É certo que tivemos mala sorte noutros momentos, pero non podemos estar vivindo diso. O sea que iso hai que axustalo dunha vez por todas, porque falta equilibrio neste equipo. Segue a faltar equilibrio, dende o meu punto de vista. E isto non ser negativo en absoluto. Ten outras virtudes, pero a min dame moito medo. Agora, se Fer López se xestionan a Fer López en condicións, eu creo que foi el e un pouco Williot o que desatascaron o partido. Certo. Sí. Pero quen era o que collía o balón cunha clase? Porque aparte de ter clase, é moi elegante. Collía o balón, levantaba a cabeza, cousa que non o fan a meidande dos xogadores. É un xogador absolutamente diferente, moi novo, que ten que dar moito. Pero cuidado, non lle poñamos o carro antes dos bois, porque o fútbol é tremendo, non? Pero outro día a min engalloloume por completo. Para min esa foi a clave. A clave foi Fer López, porque aparte non esquezades que foi o que deu ese pase magnífico para que Hugo Álvarez rematase de cabeza centrase de cabeza dese lugar o segundo gol. Iso dun xogador que ten unha visión, a min encantan os xogadores como él, que teñen unha visión enorme. Para mí foi o mellor eso e meter 2 goles en 2 minutos, porque senón non sei o que pasaría. A mellor igual pasaba o mesmo ou quedábamos en empate. Pero realmente esa dose de sorte tamén hai que buscala e o Celta buscouna, pero non con fútbol exquisito. Repito, o fútbol exquisito para min outro día puxo Fer López. Sí, niso estou de acordo. Eu penso que se temos bueno, menos mal, Jorge, que estás de acordo en algo comigo. Te quejarás. En algunha cousa que outra. Claro. Pero nesa, sobre todo porque usaches unha palabra que eu penso que se usa pouco con Fer López e penso que temos que destacala, ¿no? Que é o tema da elegancia, ¿no? Eu penso que é o que algo que destaca do resto, non solamente por iso, por sentido do xogo, por toque, por incluso físico, que ten un físico para a idade que ten un pouco mellor que outros que tivemos con esa idade, pero o tema da elegancia, pois eu penso que está aí, non? E falábamos tamén antes do comezo da roda de prensa de Giraldez ao final do partido, na que decía precisamente isto, ¿no? Que non se encontraba aínda con demasiada vontade para usalo de partida, para usalo como titular, porque pensaba que era un xogador aínda moi novo, que ten que aprender moito, que quere protexelo, e me parece que foron verbas moi sensatas. Outros xogadores xa están reclamando, ¿no? Que se use sempre. E penso que é moi sensato, ¿no? Que o propio Giraldez sexa consciente de que non é un xogador que poda nestes momentos utilizar como bandeira de titular para xogar a 80 minutos. Evidentemente, penso que eso non estaría ben. Na rolda de prensa, por certo, que non ten nada que ver co fútbol, pero co partido en sí mesmo, a rolda de Giraldez houve unha cousa que non me gustou nada, e cuidado con entrar nesas historias, cando dixo que todos aqueles que non creían non sei que se teñen que dar unha volta a ver se tal. Cuidado con esa chulería. Sí. Con esa chulería. Eso é unha falta de respeto a moita xente. Non me gustou nada. O que pasa é que todo o mundo está... Ninguén fala deso. Se chega a ser Benítez, miña nai que didiña como puñan. Cuidado, porque iso estuvo moi pouco elegante. Ten que ser máis elegante porque el levará no Celta todo o que queira, pero hai moita xente que levamos no Celta moitísimo tempo e non temos por que merecer
esa coletilla que deixou aí ao final que non me gustou absolutamente nada. Estando de acordo con que di Antonio, pero totalmente, a mí gustaría preguntarvos unha cousa, podedes falar de outras cuestións tamén se queredes, pero non vos parece que hai unha grandísima polarización no celtismo? Penso que isto ocorre en moitos ámbitos da sociedade, por desgraza, nestes tempos que corren, pero penso que no celtismo está a pasar tamén moitísimo. O que non este aquí está alá, o que este alá non está aquí. Este tipo de cuestións a min non me gustan personalmente. Non estou a falar especificamente de Xiraldez, pero dame a sensación de que hai bastante polarización no celtismo, e non sei se estades de acordo con iso, e non sei se tedes algunha idea de por que está a ocorrer esta cuestión. Pero será unha cousa máis ben xeral, non? Eu penso que tamén a mesma entre os que falan do Madrid, do Barcelona, do Atlético de Madrid, do Atlético de Bilbao, eu si sinto esa polarización, e mesmo cando escoito outras cousas da Liga Inglesa, ás veces tes esa sensación, ¿no? De que se non é todo conmigo, é todo contra min, ¿no? E tampouco... Claro. Penso que ao final as tertulias e os análises que se poden facer do deporte, sobre todo, a ver, se fan na sociedade e o que temos é un problema na sociedade de polarización. Efectivamente. A rebufo do que pasa, ¿no? Na sociedade. Ese é o problema. Está a sociedade moi polarizada. Non vexo máis Celta do que pode haber noutras afeccións ou noutros equipos, non? Penso que o mesmo nivel de polarización. Pero é un problema. Martiña, que non falas nada, Martiña. Estades falando vos. No, está tendo problemas, Marta, tamén coa sí, isto ten problemas coa conexión, perdoade. Non, a ver, o primeiro que estades falando da segunda parte de todo iso. É verdade que os cambios foron... A ver, non só os cambios, eu creo que no descanso tiveron aí unha reunión, un cónclave entre todos, de alguna maneira se animaron uns a outros para que isto saia adiante, foi o que falaron, no? Que chegaron a falar que se entraba o primeiro podían remontar un pouco de que se autoconvenceron entre todos. Eu tamén penso que influiu non só os cambios de Fer López e de Williot, senón tamén que Pellegrini, e non é por quitar mérito ao Celta, Pellegrini decidiu quitar a Marc Roca, me parece que Marc Roca es, non? Que tiña unha tarxeta amarela, creo que quiso tirar por si acaso, non ia ser. Marc Roca estaba no centro do campo axudando moito a Isco, e iso tamén para eles foi un baixón, me parece moi claro de xogo. Vale, iso axudou o Celta a mellorar na segunda parte. Pero está claro que a entrada, sobre todo de Fer López, que se ve claramente o que dicía Antonio, que ten unha visión privilexiada de fútbol, vamos, foi providencial. Iso e o gol de Fran. O gol de Fran, como foi? Cambio. O golazo que foi, o sea, foi todo, foi un compendio. A entrada de Fer, a visión de xogo que comenzou, o Celta comenzou a engrasarse, ¿no? Coa saída de Fer López. E despois, o gol de Fran, e 2 minutos despois, o empate. Eu, cando meteron o empate, falei, isto con un pouco de sorte se gaña. E foi así, non? Que foi un pouco de sorte porque o de Williot pues, rebotou nun defensa e entrou, non? Que quizáis non tería entrado. Non sei, pero tamén o que Marc Roca o cambiaran, para min tamén foi bastante clave. Moi boa visión, sí, Marta. Sí, ves como tes moito que aportar, ves? No, pero ademais do que di Marta, penso que hai unha palabra en inglés, que é a palabra momentum, ¿no? Que esa idea de que o partido vai cara o teu lado e non vai tanto da cara do outro equipo, non? Na primeira metade penso que ese momentum ocorreu para o Betis, non? Entón o Betis marcou 2 goles, puido meter máis, tamén o Celta tivo un par de oportunidades e o porteiro Adrián sacou eses disparos, entón ese momentum, non, ia para o Betis na primeira metade, pero na segunda metade, en canto Beltrán marcou ese golazo, porque realmente foi un zapatazo magnífico, e despois, 2 minutos despois, o Celta consigue empatar o partido, o momentum vai para o Celta, non? Sí, entón, de todas maneras... Iso non quere dicir que o Celta fose gañar o partido seguramente. Podería ter empatado o partido, podería mesmo telo perdido. Non, foi un tema de que eles creeron que podían gañar.
E a afección creeu que se podía gañar. E a partir de aí xa se deu o resto. Con sorte ou non, non sei. Pero... Sí, a ver, es sí. verdad que muchas veces, muchos partidos que ha ganado Claudio los ha ganado remontando. Ahora, también digo, evidentemente, no creo que el deseo de Claudio sea empezar perdiendo todos los partidos. No, Fernando, pero ya que dices eso, unha cousa que para mí é importante, e quería dicir isto tamén, a mí preocúpame bastante que o Celta vaya a rebufo tantas veces nos partidos. Nesta ocasión funcionou moi ben, estamos todos moi contentos, e a adrenalina pois está polas nubes, non? Pero claro... Es que xa está ben de que tanto solventar as cousas no segundo non tempo. sempre poden conseguirse. Pero es que no creo que Ya está ben de que nos quiten anos de vida, carai. No creo que el plan de Giraldez sea, venga, quiero que me meta un gol para Hombre, reaccionar. pero non está a altura, non está a altura de saída de partidos, non está do equipo de cara, non está a altura nunca. Así de claro, teño que dicilo. Sé que eso é moi antipopular e que me crea problemas, pero non está a altura. Cando ten que solventar, ten que solventar todo na segunda parte, a min, tío, de verdade que non me gusta. Que queres que te diga? A ver, yo coincido en otra cosa muy concreta, que es Fer López. Creo que sigue aprovechando muchísimo los minutos que le están dando desde ya, diría casi un mes aproximadamente. Cada vez que sale, se ve que hay jugador ahí, hay mucho jugador. Un jugador quizá por el que... Sí, por el que llevamos suspirando mucho tiempo. Ese jugador media punta que aclare el panorama de mediocampo hacia arriba. Eso que siempre decimos que cuesta mucho traer y que el Celta no lo acaba de encontrar, a lo mejor ahí está buena parte de la solución. Y luego, hace ya un buen rato, hablabais de la dosis de suerte, ¿no? Es decir, bueno, hablemos, como digo yo, de manera justa. ¿Cuántas veces la suerte les esquiva al Celta? Entonces, no hablemos de que el Celta está ahora donde está por la suerte que ha tenido en X momentos. No, señores. ¿Cuántas veces la suerte le ha dado la espalda al Celta en momentos concretos de partidos, ¿no? Y que se tuercen por momentos que realmente pues son... Dime alguna, porque non recordo últimamente. Pues goles en contra realmente que... No, goles en contra porque defendemos mal. Es la mala suerte que tuvo Celta siempre. Defende horrible. Pero no es el único equipo goleado. que... Bueno, bien. El equipo bien, más goleado, defende horrible. Ahí tienes al Betis, como defiende también. Bueno, horrible. Bueno, horrible. Así o pagou. Así o pagou. Claro. Betis perdeu o partido, polo que dixo Marta, que estou moi de acordo que perdeu forza no medio do campo cando cambiaron a Marroca, está totalmente de acordo con iso, e perdeu tamén porque creeron que tiñan o 0-2, pues estaba máis ou menos gañado o partido, e porque defenden moi mal, porque é un equipo que defende horriblemente mal. E todo tamén o pagou. E iso non é mala sorte, iso é que defenden mal. Así de claro. E esa é o que lle pasa al Celta, que defende mal. Así de claro. Bueno, pero non foi todo de mérito do Betis, tamén o Celta tivo mérito na victoria, senón probablemente non estaríamos, non é só que un equipo defenda mal, tamén despois hai que marcar as que tes, porque senón eu non falo de eu non falo de que fose por sorte que hayase, hubo sorte, evidentemente que hubo sorte, que o Celta tivo mérito, evidentemente, mentres non, cando te ves arriba desa maneira é mérito. Agora ben, iso é a base do que o Celta ten para gañar os partidos, é isto. Pois se é isto, estamos moi apañados, O Celta ten que xogar de outra maneira, moito máis seria, moito máis desde un principio, e moito máis tal. Sei que necesita veteranía, necesita experiencia, xogadores, equilibrio, señores, equilibrio. O Celta precisa equilibrio dunha vez por todas. Non podemos estar xogando a ruleta rusa cada partido que xorde así. Non podemos. Imos sempre a rebufo e iso non pode ser, e menos en casa. Reaccións? Certo. Quero dicir, é unha cosa que levamos falando moito tempo, non? Pero seguimos igual, pero parece que é un éxito de tal que logo arregla, pero es que non é o problema de arreglarlo, Jorge, é que hai que poñer os medios para que non empecemos os partidos así. Pero hai entrenadores que non siquiera son capaces de arreglarlo, Ojo. Y Giraldez... bueno, ya estamos. Es un entrenador bastante... Clauditis aguda, vale, xa está. No, Clauditis no. Que non son capaces de arreglarlo, vale, moi ben, non sei. Non sei. A mí non me gusta. A mí este sistema non me gusta. O sistema, digo, que solventamos na segunda parte. Pero tú crees que a Claudio le gusta hacer eso? No. Pero non es, pero algo le falla aí, algo está fallando. Me imagino que él lo sabrá también. Ya. Vamos a ver. Es que me fastidia tener que decir estas cousas. Porque Claudio Giraldez non é intocable. Coño, a ver se nos damos conta que non é intocable. Nadie es intocable. Que ten os seus méritos, e eu non llos quito. Pero que pasamos todo, a mí eso non me vale.
que queres que che diga? No, Aquí no. se deu a adestradores moita caña, de outras maneiras, e a Claudio se le permite. Estou de acordo, é o entrenador que neste momento precisa o Celta. Estou de acordo, pero non intocable. E eu podo criticar cousas que non Sí, me claro. gustan. Y yo también lo E está, claro. e non por iso sou menos celtista, sou máis pesimista, etcétera, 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 etcétera. Así de claro. Pero penso que unha cosa que é unha constante nos últimos VAR. Penso que todos estamos de acordo con esa cosa que plantexas, non? A ninguén nos gusta, sempre falamos dese plan A e plan B, que nunca sabemos por qué o plan B non sai ao principio, sempre falamos de por qué empezamos os partidos desta maneira, parece que hai unha planificación un pouco errada dos 90 minutos como conxunto, que os primeiros 30 que nunca funcionan ben, con algunha excepción rosa neste ano. Pero penso que temos falado diso moito, ¿no? Somos pero seguimos igual, Jorge, pero seguimos. Ven outro partido e volve a pasar igual. Pero para profundizar un pouco máis niso, pensades que hai algo que vos vistes nesa segunda metade do partido fronte ao Betis que pode indicar algo que se pode facer mellor nas primeiras metades? É dicir, na segunda metade vistes algo que botades de menos, por así dicilo, dende o comezo do partido? Penso que esa é unha pregunta interesante, porque evidentemente os comezos do Celta están a causar moitos problemas. Ás veces arránxanse, outras veces non tanto. Igual o tema é que non faga tantos cambios nas aliñacións. Porque ao final todos, o sea, por un lado está ben porque tes a todos enchufados, ¿no? Bueno, eso de todos os enchufados ya me gustaría a mí saberlo. Bueno, en teoría no todos sé si enchufados. Damián estará moi enchufado e se estarán algúns moi enchufados, pero bueno, eso é Claro, estarán máis enchufados que máis xogan, evidentemente. Exactamente. Bueno, claro, pero bueno, que hai un compromiso, se supón, non? Probablemente que nun equipo onde xogan sempre os mesmos 11, non? Ou case sempre. Entón, iso por un lado. Quizás o tema é que as alineacións de inicio non están ben plantexadas. E Claudio é máis un adestrador que evoca os cambios. Cando veo, xa ten que ver o partido e os problemas que son para despois darse conta este é o problema, entón voulle por remedio con estes xogadores, non? Igual é un problema de plantexamento de inicio del, non? Dito isto, é verdade, a ver, Claudio non é intocable, é moi criticable todo, pero bueno, do mesmo xeito que se queremos un proxecto basado na canteira e con xogadores xoves como son, que lles falta experiencia, imos ter que ter paciencia con este equipo, porque vai cometer moitos erros. Pero e o mesmo atacando, claro. Claro, atacando, non sei, eso non o sei. E o mesmo ata certo punto co entrenador, porque lembremos que o entrenador ata hai un ano dirixía en primeira, en preferente ou en preferente, en primeira red. Hace menos de un año, Marta, menos de un año. Bueno, menos de un ano. Bueno, esas historias. Bueno, pero é verdade, non é o mesmo entrenar en primeira red que entrenar en primeira división. Es que é la historia. Antonio. Penso que hai que ter un marxen. Bueno, marxen, facen bastante. Antonio, Guardiola viña do Barça B tamén. Sí, pero Guardiola que... No, digo que sí, que seguido. Non me gusta facer comparacións. No en comparación, era para darche a razón. Comparar o Barça como Celta. No, por eso. Non quero ser ventaxista niso, porque Guardiola evidentemente foi así, pero non vou poñer o caso de Guardiola. No. Era para verse... Para estar un pouco do teu lado, pero bueno. O máis simpático é que eu non estou en contra de Claudio Giraldez. No, claro. Cousas de Claudio Giraldez que non me gustan, pero non por eso estou en contra de Claudio Giraldez. E que a xente non quere entender algunhas cousas. Dicía Inurirlo que non todos os partidos empezamos detrás. En casi todos, en moitos, non só na casa, sino fora de casa, estamos perdendo sempre. Sempre imos por detrás, sempre nos marcan antes. Un Leganés tal nos calca 3-0, un español que non gana un partido nos mete 3-0, outro tal. Como non? Non só digo que hai que remontar, es que algúns se remontan. É que algúns se remontan. Moitos non se remontan. En casa, menos, pero fora, todos. Di aquí, Antonio, que ademais de que el pensa que deberíamos valorar moito máis o enorme traballo de Giraldez, pero engade a iso que para el o problema é a falta de intensidade coa que se entran nos partidos. E penso que isto é algo que xa comentamos tamén no programa. O repiten moitos xogadores tamén iso.
É que isto é algo que tamén, por coller un pouco a pregunta que facías, ¿no? Nesta última sección, que se vimos algunha cousa que explicase por que pasa o que pasa, é que eu penso que isto non é un bo partido para facer iso, porque na segunda parte, como xa falamos, penso que o único que fixemos demais é aproveitar esa baixada de pistón que fixo o Betis. Quizáis noutros partidos non fixemos nin iso, non? Pero a mellora do cambio do equipo, porque o equipo foi para arriba, porque comezou a buscar máis espacios, a tirar máis para diante, foi tamén porque o equipo que tes diante baixa iso. Decía alguén, non me acordo agora quen era, nos comentarios, que o que pasa sempre é que nos comezos do partido o equipo rival sempre está físicamente maior que nós e moitas veces nos domina un pouco e temos ese problema que se van do noso control, que tiran cara adiante, marcan moi rápido por erros nosos, tamén motivados por esa falta de control, esa falta de físico. Sí, ese comentario era. Que penso que tamén explica un pouco que é o que está a pasar, pero neste caso, na segunda parte, a remontada un pouco comezou por aí, porque aproveitaron e tiraron máis para diante cando o equipo que tes diante baixar de revolucións, quita xogadores e cambia o xogo. Claro, eso non é unha cosa que podes facer en todos os partidos, entón tampouco podo un pouco dar resposta a esa pregunta que facías, Antón, de que o que mudou na segunda parte de cara á primeira. Neste caso, foi esta cosa ben concreta, non? Pero penso que sí, que temos ese problema de pensamento xeral de comezo. Tampouco sei se ten que ver con iso, co físico, co patexamento, con non repetir xogadores, con non ter, digamos, un bloque de base sobre o que podes traballar. Penso que é unha mestura desas tres cousas. E para Jaime Soto é máis a falta de físico, di que a falta de intensidade. E, bueno, aí podería haber un tema interesante para comentar nalgún Quería comentar unha cousa, Antón, que, por suposto, o partido do Celta, bueno, non foi brillante, non foi unha exhibición de fútbol, pero eu estaba pensando agora e doulle moito mérito á victoria, porque faltábamos, creo que liña por liña, non tiñamos nin a Starfelt, non tiñamos a Ilaix e non tiñamos a Aspas, que para mí son os tres xogadores case pilar do... Bueno, Beltrán estaría no medio campo tamén. E gañamos o Betis, que é un rival... Bueno, en principio... Joaquín, no medio campo, creo que o peor do partido non foi Sotelo, Como? Es que foi de los mejores. No es que o peor do partido non foi Sotelo. E podo dicir unha cousa, ademais. Nese desastre do primeiro tempo, no medio campo, el foi o único que xogou con sentido no centro do campo. Sí, pero a mí pareceme... Beltrán hasta ese momento estaba un pouco baixo. Podo compralo, pero... Os partidos frouxos tamén. Entón, pero Ilaix parece mellor. Sí. Sotelo outro día, dende o meu punto de vista, estuvo moi ben, sobre todo nos malos momentos do Celta. Estoy de acuerdo al 100% con lo que acabas de decir, Antonio. Por fin, bueno, por menos fin. Mal. Ya está, sí, pero eso como decir... Eso é como decir, bueno, Alfon, un exemplo, pero é como decir, Alfon non xogou mal, vale, pero se está aí Aspas, tendo a diferencia entre os xogadores menor, eu prefiro a Ilaix que a Sotelo. As cosas como son. Tampouco falamos nada de Javi Rodríguez, eu penso que fixo un partido bastante... Javi Rodríguez, dunha forma silenciosa, está sendo o descubrimento do ano, E Javi Rodríguez é fundamental neste equipo. Empezou mal. Silenciosa ou menos silenciosa realmente en algúns partidos, porque sí que tivo importancia grandísima en algúns dos. Sí, pero que xa damos por asumido que un titularísimo no, vamos, debutou esta tempada, vamos. Pero outro día empezou mal, Empezou mal, pero logo estivo... Bueno, empezaron mal todos. Sí. No, pero él especialmente. Ti crees, Antonio? Non me fixei no seu partido moito. Al principio de todo, a mí, Javi, non me estaba... Decir, fallou, foi fallón, un erro enorme, e por outro lado, non era collía o balón e non era capaz de avanzar nin de abrir, volvía o balón para atrás. Estivemos comentando ali al principio, pero despois, efectivamente, Jorge, despois estivo fenomenal, foi a máis, colleu confianza e foi un dos mellores do partido, sen dúbida ninguna. O tema é que con este equipo, o que falaba eu antes, con a maioría de xogadores tan xóvenes, e se vamos a seguir, se a idea vai ser esa, o tema é que esos son moi xóvenes, non ten experiencia e van a cometer erros. E ao mesmo tempo, a eses que cometen erros, sí ou sí, van, o que di Antonio sempre, que non se lle pode dar galóns antes de tempo, es que non vai a quedar máis remedio que darllos, ainda que
Ainda que Pois eso é o non erro os teñan que tener. Non sei se é un erro non, pero No, é a digo, eso é sensación que eu erro. teño. Porque eu Que só vai falo ter de... que tomar galóns igual xente que agora mesmo de inicio non sei, Hombre, noutro seguro. equipo non lle Pero daría, porque non se fan as cousas ben. Porque o que ten que haber é un equilibrio. Ese equilibrio entre veteráns e máis novos daría que esos novos fosen dando pasos moi importantes cara adiante sin sentir en riba a presión de que se as cousas van mal, eles van ter problemas. Entón, o problema é de equilibrio. Un equilibrio sensato entre xente veterana ou máis feita e xente nova que sube con tal, pode ser maravilloso. Esa diferencia, sí. Falamos no bar anterior cando falamos do mercado de fichajes, non? A cousa esa de que non faz unha planificación e ao final non é que ti teñas un plan para facer isto, é que non te queda outra. É o que decía aí un comentario, se ti tes 7 xogadores dos 11 que o ano pasado xogaban en Primeira Federación, pois tes un problema, porque eso evidentemente non é un equipo para ter garantías Exactamente. na Primeira División. Entón, que temos moito futuro, sí, moitísimo, pero claro, é que o que pasou outro día pode caer a moeda do lado contrario e claro, agora temos 5 partidos por diante tremebundos, non? De cara a intentar arañar puntos. Eso sí que ten que ver coa planificación. Exactamente. De acordo, Jorge. Se te escapó. Contigo non me escapou, Fer. Qué raro, non? Son as ganas que teño de coincidir, tantas ganas de coincidir que hasta se me escapou. Bueno, pero ao mesmo tempo que é verdade que non se lles pode pôr a presión, non se debería pôr a presión tan encima deles porque son moi xoves, ata agora, cando teñan a presión encima, eles responderan. Sí. Sempre. Entón tamén aí están cumplindo, e moi ben. Fora de casa non. Bueno, fora de casa é outra historia, pero todos están cumplindo. E o de sempre, a xente quere que se conte coa canteira. Pois se queres que se conte coa canteira, ese é un peaxe a pagar. Se queres que os xogadores sintan a camiseta de verdade, parte da peaxe a pagar é que vas ter durante bastante tempo xogadores que van cometer erros, que van tardar en coller experiencia, probablemente en entrar aos partidos, etc. Aí hai unha cousa, Marta, na que estou de acordo, pero non ao 100%, porque eu non estou tan seguro de que Bueno, non imos falar de intensidade e de newtons de querer a camiseta. Quero dicir que eu estou de acordo con que os canteiráns xa teñen no ADN, evidentemente, o celtismo. Iso non hai ningunha dúbida. Pero eu penso que se un clube fai un traballo serio de planificación e realmente se está a construir un equipo a certos anos vista, dun xeito serio, penso que mesmo os xogadores que veñen de fora poden sentir ese escudo e esa camisola. Penso que claro, a ver, por suposto, non estou ponendo en dúbida o compromiso de ninguén. Hombre, Beltrán é un exemplo, Por exemplo, sí. Pero Beltrán é case da canteira que leva aquí 7 anos e ten 26. Narices. Bueno, pero o sea, vello moi xoven. Pero estou de acordo co que di Marta, simplemente quería matizar iso porque tamén penso a ver, claro que sí, todos son profesionais. Ás veces hai un romanticismo da canteira do que hai que tamén descrever un pouco, non? Cando falamos de que todos apostamos pola canteira, penso que cando dicimos eso, o falamos como canteira que é algo que é xerador de xogadores, non? Pero non quere decir que teñas que utilizar os 10 nun partido ou nos 10 para facer un plan, non? Ti tes canteira para sacar 3, 4, 5 xogadores e combinalos con unha planificación. Veterán, claro. Aí está. Mesmo neste caso, o que se debería facer é, pois, o mellor ceder xente para que se faje na primeira división ou que sexa noutros equipos e logo traerla de volta, non? Pero contar con tanta xente de partida, penso sinceramente que agora mesmo facemos porque non nos queda máis remedio. Porque hubo mala planificación. Temos, e menos mal que está funcionando moitas veces ben, coincide que hai un grupo de xogadores moi bons e con moita proxección cara ao futuro, non? Temos esa sorte que outros anos pois non había esa cantidade de xogadores que puderan responder, non?
hai un adestrador agora que os coñece. Entón, claro, tamén sabe sacar o mellor deles, non? E o tema tamén é que, bueno, excepto Marcos Alonso e Starfield tamén, claro, fichamos a Bamba, desastre, non mellora a cantera. Fichamos a Dubicas, marchou como marchou ao final. Sí. Bueno, temos que acertar tamén, porque estamos invertindo. Invertindo, estamos facendo, estamos gastando cartos en xogadores, pero non están funcionando. Pero No, tú sabes... Esos fichaxes eran do Campos, non eran de... Sí, bueno, Campos, bueno, Bamba viño xa con... Non, Bamba viño con Campos, é certo. Con Campos, con Campos. Schwedberg es de Campos tamén, hai que decirlo. Sí, Sí, bueno, é certo. pero... Bueno, alguna cousa tivo que facer ben, carai. Larsen Larsen tamén, Mira, claro. eu o que empezo a estar canso é de que isto é un proxecto en construción. Claro. Levo escoitando eso cantos anos levamos escoitando 25. Desde 1923. Claro. Que pasa? 102 anos. Que todo está sendo cada ano un proxecto en construción. Cer López non A lo ver. vamos a vender, é que nos lo van a comprar. E en canto sai un xogador un pouco tal, observade e da canteira tamén, en canto hai unha posibilidade, véndeno. Que proxecto en construción é o que estamos a facer? Eu quero ver que quero decir eu. Eu quero ver que pasa de cara a tempada que ven. É dicir, se conseguimos que esta remate máis ou menos ben e non hai ningún desastre, eu quero ver por primeira vez que é o que fai esta nova dirección de cara ao ano que ven. Porque para min esa vai ser unha pedra de toque. Sí, é verdade. Todos falamos que temos 2, 3 posicións que son fundamentais para fichar de cara ao futuro ben. E fichar... La portería, por exemplo. Portería, por exemplo, e outro Va tocando. pero temos que pensar de cara ao futuro en xogadores que dean ese equilibrio do que temos. Somos conscientes do que temos que mantelo, o sea, non pode pasar pois o que di Antonio, ¿no? Que agora veña alguén e poña enriba da mesa unha cantidad de cartos e os 2, 3 que consigue sacar non os aproveites ti, non? O que pasan pois cousas como o que pasou con Gabri Veiga, ¿no? Que penso que foi unha cousa malísima para él, malísima para o clube, malísima para todo, ¿no? Para o clube, ¿no? Pero hai que ver o que vai facer esta directiva de cara ao ano que ven, porque penso que para min ese vai ser unha perra de toque. Se temos os mesmos fichajes estrambóticos e raros que non sabemos que vai pasar, que tivemos a todo agora, pois aí eu estaría moi preocupado. Pero o gallá a directiva cambie, que teña unha perspectiva de decir, por primeira vez, a ver se os novos que están teñen esa idea de facer cousas cara adiante. Bueno, xa sabemos que Garcés vende ben. Porque vender a... Sí, Ahora que compre. Agora ten que comprar Sí, ben. Agora ten que comprar ben. Vou vos decir unha cousa, estiven vendo al Jones que costou 4 millóns e algo. A Josep Delawi. Al Jones Delawi e a verdade é que me parece un bluff auténtico. Bueno, Antonio, pero vamos a ver, Antonio. Tranquilidad. Eso claramente de verlo con Celta Fortuna, ¿eh? Sí, Claro, sí, sí. déjale Calma. Déjale llegar un pouco, no sé. No, chega, pero Calma. a mí me parece que pagar 4 kilos por ese xogador é un erro. Oxalá me equivoque Bueno, dentro de 3 a 4 anos, porque antes non vai funcionar. veremos. O comentario de Jorge pareceme interesante por moitas razóns, pero ao mesmo tempo ocórreseme unha pregunta que é, evidentemente, hai que salvar a categoría, hai que rematar a tempada, seguir en primeira división, etcétera, pero pensando que iso vai ocorrer, poñamos sobre a mesa que iso vai ocorrer. É o máis probable. Que para min é moi probable, pero Sí. cal pensades vos que a ser na tempada seguinte, neste mercado de verán cando chegue, o papel da canteira neste Real Club Celta de Vigo? Porque estamos a falar moito do papel da canteira, de que poñemos presión sobre os canteiráns, etcétera. A min paréceme que despois deste mercado de inverno o equipo quedou máis enfeblecido, pero cal vai ser para vos, e tamén pro chat, por suposto, o papel, o rol da canteira nos anos a vir? Yo creo que va a tener un papel... Dicía Anguita, programa. E eu digo, equilibrio. Claro, equilibrio. Sí, E outra cousa, Antón, eso estás de acordo que me digas,
estou moi de acordo co que di Jorge, tal e cual, moi interesante o que di Jorge. Nunca dis que é interesante o que digo eu. E logo, cando falamos... Uy, qué celos. Porque estáis moi lejos, Antonio. Un momento, deixadme rematar. E logo, cando falamos por detrás, antes de decir, pois o domingo ou tal, dasme a razón en todo. No, A ver, en todo es no. un pouco fantasma, tío. No, un pouco fantasma. Cando chega o momento, pues decimos que Antonio di cousas que... Es como Giralde, tiene un plan B, tiene un plan B. O que dixo Jorge, traeume... No, estou de acordo total. Pero digo que... A confianza da noxo, Antonio. A confianza da noxo. Exactamente. Pero Fernando oía falar. Sí, yo lo que digo es que el peso va a seguir siendo importante. No sé si tan importante como el que tiene ahora, porque ahora, habiéndolo querido o no habiéndolo querido, tenemos una situación que, lo dije el otro día, el reto que tiene la cantera de aquí a mayo es brutal y de momento lo está haciendo bien, pero queda mucho. Luego, el estado financiero del Celta va a tener mucho que ver. Siguen hablando de que hay que cubrir un agujero de X millones, que no sé cuántos son ya, porque cada día sale una cifra diferente. Entonces, claro, vamos a llegar al verano con ese agujero ahí y la necesidad de hacer un equilibrio. Que ya pero va a entrar, perdón, pero va a entrar pasta del Arsenal, ¿no? 30 millones. Bueno, no sé qué pasta va a entrar. A pasta del Arsenal me tira un exercicio anterior, con lo cual non conta. Bueno, no hostia, sé. temos joda. Yo lo que digo en general, porque no estoy metido en los números del Celta, es que la cantera va a seguir teniendo un papel muy importante, a lo mejor más de lo debido, en ese equilibrio que yo también quiero, como Antonio, de 50-50. A lo mejor no lo podemos conseguir, no porque el Celta no quiera, es porque no puede por esa situación económica. Entonces creo que va a seguir teniendo un peso pues muy importante. Ahora, vamos a ver qué movimientos hace. También digo una cosa, y en este caso voy a ir a la frase clásica, que no es del Cholo, que es histórica del fútbol, que es partido a partido. Vamos a intentar acabar bien este año y a partir de ahí en verano, pues hacerlo un pouco mejor, ¿no? Pero preguntaba, Fernando, precisamente porque semella que agora a canteira a ter aínda máis importancia despois do mercado de inverno. A ver, claro, eu penso... Sí. Perdón. No. Penso que mentres Claudio sexa o entrenador, a canteira vai ser o eixo fundamental. O sea, que sempre se fala de que se apostou por Claudio porque se quere facer un proxecto basado na canteira, se iso é verdade, polo menos mentras continúe Claudio, a idea é que a canteira sexa o eixo fundamental, con equilibrio que todos queremos, claro que sí, pero que a meirande parte dos xogadores saian da canteira. É o que eu entendo, polo menos. Sí. O día de mañán, cando Claudio non estexa, entendo que debería haber unha persoa tamén que viese pensando que a canteira é importante, a canteira continúa ser o eixo. O sea, se vamos a ir hacia un modelo tipo Real Sociedad, por exemplo, xa non falo de Athletic de Bilbao, pois é que a Real Sociedad, claro, non sai tantos, como eu teño un coñecido de traballo que da Real Sociedade sempre me din, nos non sacamos tantos xogadores da canteira porque nos lo roba antes o Athletic de Bilbao. Porque se dedica a robar de todos os xogadores non vascos e de Navarra. Entón, se vamos... Menos xogadores para fichar. Ten que invertir aí. Ten que tirar de aí. Entón, eu creo que se va ese modelo, o eixo fundamental vai continuar sendo a canteira. Para ben ou para mal. Unha pregunta, Marta. Cantos millóns en teoría temos que vender? Por cantos millóns? 37. Tíamos 38 de agujero, agora entraron 14 con Dubicas e 2 con Bamba, non sei que, bueno, pois agora 20 algo, non sei. Entón a canteira será a base do proxecto, porque non temos que vender a todo o resto. Non queda outra. Y si no cesiones, como este verano, los fichajes que vinieron fueron cesiones, ninguna fue un traspaso. Pues a idea é, por exemplo, con Moriba, eu lín outro día que querían compralo para despois vendelo. Bueno, esto es tremendo. Trading, esto es tremendo, ¿eh? No para especulando. Para venderlo. Esto es tremendo, Claro, o compran por 4 millóns e despois o Marco Garcés o vende por 20. El GS 360 ten que alimentarse de algo. Esto es tremendo, perfecto. En fin, pues entonces tenemos que vender por 20 millóns. A mí no me dan as contas, ¿eh? Como non vendamos así...
Non, o tema é que se pode seguir tendo un buraco nas contas, non? Xa, Porque pero bueno. Vendrán Exacto. cesiones, vendrán cesiones. Sí, vendrá cesións, quizáis, non sei, Starfel, non sei, liar algún equipo da Premier que pague 15 ou así, ou 20. Hombre, ya Starfel no lo suelto ni de broma. Hombre, Eu sempre digo parece debilitar la defensa. Se pon un equipo da Premier 20, está fora, eu creo. Eu son un verdadeiro escéptico da economía, porque aí En xeral. eu non sei moito de economía e evidentemente pois dirán, pois como eres non sabes nada de economía, pois cala porque o que vais dicir non ten sentido, pero o que eu vexo dende fora é que a economía utilízase en moitos casos como unha excusa importante para certas cosas que se están a facer que a afección pois non sabe exactamente ou non entende exactamente por qué. A min gustaríame unha explicación moito máis clara para profesores de español de o que é a economía, para persoas que, como eu, pois continuamente no instituto pois suspendían matemáticas un día sí e outro tamén. Non? Que vaya problemas que tiven eu por iso, Antonio. Pero bueno, o caso é que esa é unha cuestión que a min me molesta moito porque penso que non hai unha explicación clara. Entón, iso chamase escurantismo e falta de transparencia. Nada máis. Porque non temos, porque parece que a economía é distinta según falemos da economía de uns clubs e a economía de outros. Ya. Non é a mesma economía para todos, ese é un problema. En Vigo non hai palancas, parece. No. Claro. Pero, É o que decía Antonio, non somente non hai palancas, senón que aínda teñen a cabeza posta na cidade deportiva esa que están a facer aí. 360. É un problema tamén. Nos están enganando, con todo iso nos están enganando cos números. Vas a priorizar. Eu priorizaría o equipo, priorizaría pues intentar sanear as cotas cando podes, pero comprando, ¿no? E incluso se non podes e tes que ter cesións, que sexan cesións que podas utilizar ao longo de toda a tempada. O sea, non podes ter unha cesión en agosto que en novembro marche para outro lado porque te desbota a planificación de todo o ano, ¿no? Claro, é que a min cando se fala, por exemplo, da operación de Dubicas, se presenta a operación de Dubicas como un éxito, pois será un éxito económico, pero deportivamente non foi un éxito en absoluto. Pero tamén te digo, Antonio, a economía... No, claro, eu falaba económicamente, non... Ese tampouco estaba enchufado, Pero, eu o que digo é que, bueno, entendo que a economía é parte do fútbol moi importante, pero os seareiros queremos saber como eses cartos despois teñen un impacto no equipo de fútbol, que é o que realmente nos interesa. Entón, pode presentarse económicamente a operación de Dubicas como un éxito que Garcés vende moi ben e que vende área no deserto. Bueno, pode ser, pero ao mesmo tempo deportivamente, cal foi o balance de Dubicas por H's ou por B's? Pois, claro, pero Antón, yo prefiero a Dubicas fuera que el Dubicas que vimos en el último mes, 2 meses. Porque non está enchufado. Pero es que el Celta gana, es que incluso gana deportivamente, porque prefiero... Eu boto ya culpa a Dubicas, Ni Damián... Es que tener a Dubicas como estaba era jugar con 10. Yo no quiero jugar con 10. Tampouco está enchufado. Pero a pregunta, a mí gustaríame saber, porque non o sabemos, entón non podemos tampouco dicir moito, por que estaba Dubicas nesa situación? Pues porque quería jugar más. El problema de Dubicas estaba frustrado. Un problema que non sabemos, pues, para min, na miña opinión, Dubicas non supo competir por un posto. Porque yo tamén estou de acordo con eso. Porque é certo que Borja Iglesias tivo uns meses moi bons e agora estaba de baixón. E se Dubicas leva a ter unha mellor altitude a apretarnos entrenos, eu estou 100% seguro de que iba a ser titular neste equipo. Ia ser titular. Porque o tipo é bo, o tipo ten gol, foi o máximo goleador da Eredivisie, o vemos aquí, vamos, lembro un golazo, non sei se Antón, que falamos moito dese gol, un gol de cabeza, non lembro nin contra que equipo, que foi espectacular. É un xogador con moita calidade, pero que pasa? Que o que di Fer, que os últimos partidos iba arrastrándose polo campo, claro, camiñando, malos sextos, malas caras, non sei. Claro, eu creo que el, cando saiu Larsen, se viu titular. Exacto. E despois viu que chegou Borja e lle quitou o sitio e aí caílle mal. Pablo Durán. Pablo Durán lle pasou por encima tamén. E tal, eu creo que, a ver, eu non digo que probablemente necesitase máis oportunidades, sí, pero ti tamén tes que por da túa parte. Aí estou de acordo con Joaquín, sen dúbida, vamos. Bueno, simplemente para, creo que era Dinky, no sé si está,
dice, este partido ha sido espectacular para volver a conectarnos y aquellos que podían dudar que le den una vuelta a esa duda. Anda por ahí. ¿Pero qué comentario era ese? Ese fue un comentario no Eso lo dijo Claudio Giraldez en la rueda de prensa después del partido. A ver, yo en parte lo entiendo. Es decir, Claudio... Aquí tú entiendes todo. Si lo llega a decir Benítez, ¿cómo se llama? No, yo no era pro Benítez, o sea... Agora titular será Antonio quere que volte Benítez, ¿no? No, a ver, Antonio, yo lo que digo es que si alguien tiene fe en la cantera, el primero en la fila es Claudio Giraldez. Entonces, por eso lo dice, porque él nunca se bajó de ese barco. Entonces, cuando escucha... Pero también dice dos cosas. Dice, es normal que con la racha que llevamos, el panorama del descanso, la gente dude, claro. Eso no dijo nada. Claudio dice que es normal. Y no me traduzcas o que he dicho porque Olín eu ese leer de momento pero si yo comprensión lectora. Pero si yo no lo leí, yo lo vi. Yo veo las ruedas de prensa completas, sí, Antonio. Yo no lo estuve leyendo, claro, o sea, no me gustó. Lo que dice es seguidamente a decir eso, que entiende que la gente dude, porque lógicamente no vas a estar no. Esa frase non é para a xente que dubide. No, eso é un puntito aí que lanza, pum. Aí claro, y justo después dice la gente que dude que le dé una vuelta, porque él nunca ha dudado. Entonces, es el mérito que tiene. Pero, mientras los demás dudamos de que este equipo sea capaz de mantenerse, porque todavía hay dudas. Non hai nada como ver as cousas de un visto positivo cuando nos interesa a todos. Vale, no. Adiante. Yo lo que digo es que él... Falta de elegancia y mini chulería. Es la primera. Porque entiendo que él, frente a ese clima de duda y de miedo, él está a veces solo. Por eso, a veces, cuando salen las cosas bien, vale, salta. Fernando. Tú estudiaste Derecho, porque serías un magnífico abogado. Pues no, pero dame tiempo. Di por aí Celtis hasta la médula que Claudio é un buen pregado. Claro que sí. As ordes da directiva, claro que remedio lle queda. Bueno, él e todos os entrenadores de primeira división, porque senón... Algún non te creas. Algún non te creas. Bueno, claro, os que se enfrentan acaban saindo. Eu de sempre. Claro. Imos coas puntuacións porque realmente hai que dicir que... Sí, porque eu teño que cear xa, Ademais de que teñas que cear... Temos fame, Hai que dicir, penso que é importante, que, bueno, Iago Aspas segue sendo o número 1 con 27 puntos despois de 22 partidos. Pero en pouco tempo, Pablo Durán achégase xa a 2 puntos de Iago Aspas, ten 25 puntos, e o terceiro é Borja Iglesias con 17, é dicir que a diferencia aínda é importante, pero, bueno, pouco a pouco, Iago Aspas, que leva moito tempo sen xogar, pero continúa a ser o primeiro nas valoracións polo comezo da tempada, evidentemente, pois imos ver que pensades. Temos 6 persoas hoxe no programa, 6 convidados, 6 participantes, pois non sei que pensades neste partido, que foi un partido de verdadeira emoción, euforia, unha segunda parte na que o Celta remonta, evidentemente, a adrenalina, como digo, estaba polas nubes no minuto 80 e tantos. Que pensades? Que puntos lle dades aos mellores xogadores? 5 pro mellor, 3 pro segundo e un pro terceiro. Non entra Claudio Giraldez porque non é un dos xogadores. Iso sempre o digo. Imos aló. Quen se atreve? Veña, pois empezo eu, se queredes. Dalle. Eu penso que, bueno, polo que dixen antes, me parece que temos que ter en conta tamén, bueno, todo o partido. E penso que se falamos un pouco da evolución e da importancia no partido en xeral, eu voulle dar os 5 puntos a Javi Rodríguez. Me parece que, en canto a partido completo, creo que foi dos mellores do equipo. Doulle 5 a Javi Rodríguez e doulle 3 a Fer López, porque penso que tamén por todo o que aportou cando entrou. Se tivera xogado máis, pois o mellor mataba os 5, pero penso que eses 3 están ben. E doulle un punto a Hugo Sotelo, porque creo que unha das claves do partido foi o seu crecemento a partir da media hora, 40 minutos, evidentemente na segunda parte. Creo que foi a mellor tamén, e aportou bastante máis que outros que estiveron un pouco máis próximos. Perdón, Antón, unha aclaración a Dinky.
haberá algúns que estean esperando que Claudio apegue. Non serei eu ese. Qué triste esperar a eso. Ya no lo digo por Claudio, lo digo por cualquier entrenador. Qué triste Nada me gustaría máis que Claudio estivese no Celta 5, 6, 7 anos. Espero que sexa así. Que fose un Arsène que estivese 20 anos e nos dea así, non? Sí, por mí. Por min tamén. Por min tamén. Que se conversase con Alex Ferguson, ¿no? Lástima de xente que estea agardando iso. A verdade é que moi celtistas non son. No, evidentemente, cando alguén quere a derrota do Celta ou a derrota de algúns dos seus xogadores ou adestradores, pois moito celtismo, dende logo, sen querer eu dar carnes de celtismo. Pues, eu non me subo a ese barco. Yo a esa gente le preguntaría, vale, ¿a quién traes? Porque mucho hablan de salir. Vale. No, claro. El que eu diga algunhas cousas non quere dicir, eu estou con Claudio, quero que siga durante moito tempo. Hai cousas que non me gustan. Que eu penso que Dinky non o dicía iso por ti, Di que non digo que o dixo por min. No celtismo que Si non digo que o dixese por min, pero como é unha cousa máis xeral, pois é interesante que fagamos digamos, fincapé nisto, non? É dicir, efectivamente, pode haber xente así, pero xente moi rubín, evidentemente, e o que queremos é que realmente Claudio triunfe no Celta, o cal non quere dicir que non digamos algunhas cousas que non nos gustan en algún determinado momento. Jorge dixo un para Sotelo, 5 para Javi Rodríguez, pero non anotei os 3 puntos. Fer López, moi ben, perfecto. Moi ben, pois Jorge xa o dixo, seguinte. Pues a ver. Eu, por exemplo. Venga, Marta, dale. A ver, eu lle dou 5 puntos a Javi Rodríguez tamén. 3 puntos a Fer. 1 punto a Fran Beltrán. Penso que sen Fran Beltrán e ese gol estaríamos falando de outra cousa. E además é que chegou no momento adecuado, ¿no? Estaba no momento preciso, no lugar xusto, ¿no? Sí, de algo que eu penso que se fixera máis veces, porque goles como ese ten metido bastante. Porque é un xogador que se ve portería, non ten medo a tirar. Só que ás veces ten medo a facer iso, penso eu, non? Foi unha cousa que falaron no descanso, que despois ele contou nas declaracións ao final do partido, que dixo que falou con pasádeme o balón porque están deixando atrás, non, na frontal da área moi desprotegido e podo pegarlle desde aí. E mira, a primeira entrou. O que sempre di Fernando, tirar de fora da área un pouco, ¿no? Porque ás veces... Y además es que él tiene disparos, ya lo demostró, y además siempre dispara desde fuera del área, curiosamente. O sea, él tiene esa jugada. Con el Atlético de Madrid hace algunos años metió un golazo de también una posición similar. Que esta temporada co Valencia o mesmo gol. Sí, de exterior. De exterior. O xogador pequeno ten bo disparo dende fora da área. Temos a Jorge e a Marta, quedan 4. A ver, voy a darle yo un punto a Suedberg, voy a empezar de menos a más. Un punto a Suedberg por ese aire que le da el Celta, sobre todo por el gol. Es verdad que, bueno, tuvo un poco de fortuna, pero yo creo que esto puede ser un punto de inflexión para que volvamos a ver al Suedberg de hace no tanto tiempo, que nos ilusionaba ya como un jugador que ya dejaba de ser ese jovencito que llegó de la mano de Campos, ¿no? Entonces, eu pide máis confianza a Suedberg. Semella que está a ter pouca confianza de cara a gol últimamente, ¿no? Pues, sí, certo. Antes tenía un olfato que lo perdió. Fai que cambie un pouco a situación, pero bueno. Hai que decir que Suedberg contra o Betis Maradona sempre, Sí, sí, o ano pasado foi igual. En a ida fai unha xogada que creo que é un gol de Dubicas, non sei que vai ser en liña de fondo, tamén foi contra Betis. Contra Betis ou mellor? Nunca me esquecerei do gol que meteu o ano pasado. Certo. Un pase a oco, saiu do noso campo, seguiu, sí, e que ben definiu, regateou, que ben definiu, 2-1. A vimos fora todos, creo, todos pensamos, vai fallar. Fixo moi ben, Vamos a darle 3 puntos. Un punto para Suedberg, Fernando. Sí. 3 puntos para Hugo Sotelo. Lo decíamos antes Antonio y yo. En el peor momento del Celta, realmente fue uno de los que dijimos, bueno, hay un poco de luz al final del túnel. Realmente fue uno de los que movió mejor el centro del campo.
digamos, no se escondió y creo que 3 puntos para él son merecidos. Y 5 puntos para mi queridísimo, y una vez más vuelve a ser noticia, aunque a veces hace un trabajo oscuro que nadie valora, que hay gente que no valora, que es Fran Beltrán. Hablando de equilibrio, es un jugador que da un equilibrio tremendo. Mucha gente lo critica porque solo da pases atrás, se fijan solamente en eso, pero el equilibrio y la unión que Fran Beltrán hace, siendo pequeño como es, entre la parte de atrás y la parte de arriba, pues fíjate, a eso le suma goles, o sea, ¿qué más queremos? O sea, en fin, me quedo ya sin palabras con este hombre. Y encima, más celtista que muchos que nacieron en Vigo. Sí, para mí foi un bo partido de Fran Beltrán, sobre todo A partir do gol, a partir da segunda metade, sí. sí. Sí, no primeiro tempo non estuvo moi fino. O segundo mellor. Pero eu estou de acordo con Fernando unha vez máis. Hola. Gracias. Vas ti, Antonio, non? No, de Vai valorar, acabar o mundo, non chegamos a Estou asustado. Estou asustado. de valorar a Fran Beltrán. Non foi o mellor do equipo para min, pero estou de acordo. Bueno, entón agora vou eu. Se pode dar 2 terceiros e seco ou non? No. Ten que ser Como los Goya, ¿no? Goya, Como nos Goya. Anda, cala, que temos aí un fustigador do cine aí, Jorge Bueno, de cada o que eu fustigo Celta, el fustiga moitas cousas, e o do cine é a mariñeira, porque cada vez que leo algo do cine de Jorge... Se o fustiga Jorge, ben fustigado. Que te leo, Jorge, que te leo. Se o fustiga, ben fustigado está. Hai que fustigar. Non se poden dar dorar. Bueno, eu voulle dar 5 puntos a Fran Beltrán. Veña. 3 puntos a Fer López. E ahora a dúbida que teño é ¿qué dice? 5 puntos a Fran Beltrán. No, coño. Y claro, decía yo, acaba de decir que Fran no fue el mejor y le da Un punto para Fran Beltrán. No dice que foi o mellor. Non dice que non, acabo por iso digo que non foi o mellor. No, perdón, Antón. 5 puntos a Javi Rodríguez. Vale. 3 puntos a Fer López. Sí. Y luego un punto estaba dubidando entre Fran Beltrán, porque empezó, y Hugo Sotelo. Pero creo que Hugo Sotelo, en un determinado... Claro, non meteu ningún gol, Fran Beltrán sí que meteu, entón voulle dar un punto a Fran Beltrán. O gol premia moito. O gol premia moito. Ya aparece Joan Laporta rectificando, Antonio. ¿Eh? Ya aparece Joan Laporta rectificando. Sí, bueno, non me compares con ese, no. Quero salientar o segundo tempo magnífico de Carlos Domínguez outro día, Sí. Porque hai que dicilo, empezou un pouco así nervioso, un pouco tal, pero fixo unha segunda parte extraordinaria. Mejor, muy buena, sí. E alegreime moitísimo porque é un xogador bastante vapuleado pola xente, que efectivamente ten erros, é novo, pero outro día na segunda parte a min encantoume. Sí, estou de acordo. Joaquín? Pois eu estou na liña de Fer. Vou creo que facer a mesma puntuación que Antonio, pero cambiando un par de cousas. Vou dar un puntiño a Javi Rodríguez, 3 a Fer e 5 a Fran. O gol pésame moito, tamén gustoume o partido na segunda parte del. E bueno, que quero premiar a Fran Beltrán tamén. Sí, Fran Beltrán tamén está entre os meus. Eu dou un punto a Hugo Sotelo. Gustoume moito a súa prestación neste partido. Fran Beltrán foi importante nese cambio, no que o Celta pois non estaba a xogar ben, pero comeza a euforia e a creerse que o Celta pode gañar o partido. E despois 5 puntos a Fer López. Creo que a aparición de Fer López foi importantísima neste partido en todos os sentidos. Entón quero, neste caso, premiar a Fer López. E xa sabedes, todos os que esteades aí afora, deixade na parte dos comentarios os vosos puntos, as puntuacións. 5 pro mellor, 3 pro segundo e 1 pro terceiro, sen execuo, nen cousas dixas. O seguinte partido... A ver se colaba, eu era a ver se colaba. O seguinte partido é ben difícil, temos que falar das vosas porras, do que agardades da visita a Madrid. Non sei se Marta terá a oportunidade de ver o partido en directo ou non, porque xoga o Celta en Madrid. Fernando non ven, eu non vou. Ali está. Porque eu dixen, non, se perden que non sexa por min. Ali está. Porque sempre que vou, perden. Entón dixen, non vou. A ver se va a ser la Pero eso é fácil,
Iso é fácil, Marta. Sí, iso é fácil, fora de casa. Sempre. O sea, que non é por Xa, pero es que por non só este ano. O ano pasado, as veces que fun, tamén perderon. Así que mellor non tentar a sorte. Pero polo menos comigo. E iso que meus fillos querían ir, e lle dixen, non vou a comprar as entradas. Este Dios. Porque además os teus fillos son un pouco de Atlético de Madrid, escoiteo por aí, non? Eran un pouco Atlético de Madrid, agora xa non. Eran, moi ben, moi ben. Como ten que ser, hai que... Non sei canto van a durar, ese é o problema, pero de momento os teño convencidos para a causa. Bueno, Mentres non caia no lado oscuro, no lado branco. Joaquín. É o meu maior medo. Que haga merengues, o sea, Iso ia dicir eu. Claro, non que os pode fillos ser. de Marta... Por iso prefiro Atlético de Madrid, Rayo Vallecano, Barça, o sea, o que sexa, Leganés. menos Real Madrid, por favor. Os fillos de Marta son galegos, pero nacidos en Madrid, entón, pois, É que ese tirón na escola, supoño, dos equipos locais... Claro, o problema é na escola, porque hai 2 anos na escola eran todos Atlético de Madrid. Eu estaba alucinada porque estamos do lado do Bernabéu. Un día chegou o Madrid, gañou a Champions e todos pasaron do Real Madrid. Vaya. E lle dixen a Violeta, hombre, pois moitos Messi non eran. Moitos Messi non eran. a xente quere celebrar, claro que sí. Que non pode ser, hombre, por favor. E agora, pobre, ten que escoitar moitas veces. Ente como es o Celta, se non gaña nada, se non sei que. Nada, Eso é bonito, eso é bonito. Ti dille que os, eu lle digo sempre, ti dille que os trofeos collen po nas estanterías e as lembranzas son para sempre. Aí está. Esa é unha grandísima frase. Eu fillo pequeno que sempre dalle moito valor a Intertoto como título europeo. Ben, Os fillos igual. Que Meus sempre- fillos igual. Como que non? Título europeo, por Dios, eso é así. Claro. Xa o di Intertoto, Non, non? eles- Claro, o Os nome... meus fillos teñen o álbum da Liga e na páxina do Celta, nos trofeos, como non aparece ningún, colocaron escrito Intertoto. Ah, Claro, no lo vi claro. eso. Bueno, algún hai, pero non son moi coñecidos Palmarés. por de hai moito tempo. Imos coa porra, hai que dar un aplauso a Fernando, que gañou 2 puntos por acertar o 3-2. Ben, Fernando. Ben, Fernando. Que foi Billy Svedberg, e despois tamén a Celtoia 99, a Rubén Lomba e a Tino Vaz, que acertaron, pero só o resultado que non está nada mal. Con un 3-2 do Celta na casa, 4 acertantes é algo realmente inusitado, algo impresionante. Non? Así que un aplauso para todos eles. E agora, pois, que pensades vos? É un partido moi complicado, porque o Atlético de Madrid é o Atlético de Madrid, é fora da casa, etcétera. Que agardades dese Celta? Pois non sei, moitos canteiráns, agardades... 3-0 para o Atlético de Madrid. No, home, no, Antonio. Antonio xa di 3-0. Entón, eu vou... Antonio, con este equipo de canteiráns que loitan polo escudo e todos estes xogadores que loitan tanto, non podes decir 3-0, home. Antón, apunta 3-1. 3-1 apunta. Empezade a dicir resultados, non vai a ser que diga 4-0, anda, 3-0. No, eu digo 3-1. Falamos 3-1. Quen marca o gol, Joaquín? Julián Álvarez en propia. No, Pablo Durán. Moi ben. 3-1, gol de Durán. Antonio xa dixo 3-0, vou darlle a oportunidade de cambiar, se quere cambiar. No, 3-0. Que cambia 4, non que cambia 4, home. Dixo con total seguridade. Moi ben. Seguinte. Bueno, a ver, Joaquín, me quitaste el 3-1. O sea, Sí. El otro día, Entón Antonio non estaba tan descamiñado como 3-0, 3-1. Pero mira, igual es bueno, porque el otro día, Jorge, tú me quitaste el 2-1, puse 3-2 y gané. Entonces voy a poner 2-0. 2-0. Bueno. Sí, Ese estuvo pensando eu, Fer. En ese resultado estive Claro, Fer, que ademais está primeiro na clasificación. Bueno, es que es un monstruo, sabe de bola de Dios. Sí. Lo que pasa es que nadie confía en mí. Fernando sabe moito, Fernando sabe moito. Estamos recordou outro día en seguida un WhatsApp, Pitoniso Fer. Sí. Tengo bola de cristal y todo, ahora os la enseño. Pitoniso, dende logo, porque 6 puntos Fernando, segundo Rubén Lomba con 5 e terceiro Lois Márquez con 3 puntos. Lembrar que engañe
que non sexa un de nós, evidentemente, quen gañe, quen estea máis arriba, tanto se primeiro como se segundo, se gaña Fernando, por exemplo, pues Aí ven a bola de cristal. Aí teñe. O guión, teño guión da Liga aí. A participar no Barceleste e aí está. Así calquera, así calquera. A ver, en que posto imos quedar ao final de temporada? Este es el É unha bola futuro 8 esa, non unha bola de la 8. Champions, Así además, con calquera. las estrellas. Mira. Home. Bueno, temos 3-0, 3-1, 2-0 di Fernando, non sei. Marta, ti que pensas? Alguén máis optimista? Veña, eu penso que vamos ver unicornios o sábado. A ver. Entón, veña, un 2. Bueno, Bueno, un 2. maravilla. Marta, goles de quen? Pablo Durán. Durán. Hugo Álvarez está lesionado, non? Entón non podo Sí. por Cervi. Iker Losada. Losada, bueno. Cervi está lesionado, Fer. Cervi está lesionado, sí. Hugo Bueno. Álvarez tamén. Hugo Álvarez tamén, efectivamente. Jorge, que pensas ti? Pois eu, aínda que, como sempre, desexo a victoria, penso que non vai ser un partido para gañar, pero, bueno, eu vou apostar polo empate. Eu penso que sí imos marcar, que tamén va a marcar o Atlético de Madrid, evidentemente. O sea, non, eso de que o Celta teña unha clean sheet é un pouco complicado. Y allí todavía E menos. aquí todavía máis. Eu penso que pode ser unha cousa moi parella o que pasou neste partido na casa, pero sin victoria. Eu aposto por un 2-2. No está Ojo. mal. 2-2 e os goles de... Os goles de Williot, penso que vai volver a marcar. Creo que vai ir cara O arriba. Kraken. Sí, penso que Fer López pode marcar un gol nun estadio como Metropolitano dun xeito espectacular. Entón, bueno, Para que non dure ninguna temporada aquí. aí. Ya. No, pero non o queren vender, que igual yo compran, Bueno, ao final, tamén, o rapaz igual quere marchar tamén. Tamén di por aí, Dinky, que en Balaídos le dimos un repaso monumental. Yo creo que esta vez les ganamos 1-3. Bueno. Bueno, Repaso monumental non tanto, pero que el Celta Mira, ainda hai xente que ve máis unicornios do que eu, Pero foi Bueno, realmente un monumento pequeno. unha derrota realmente injusta baixo a lluvia ese partido fronte ao Atlético de Madrid. nunca mereceu perder ese partido Celta. No, sen dúbida. Quedo eu, pois vou dicir 2-1 para o Atlético de Madrid. Sí. Y el 1-1, Antón. Non vou Non dicir confía. Non confío. Debería confiar quizás, pero bueno, vou dicir 2-1 porque estou moi abaixo na clasificación, non acerto. Así que 2-1 gol de William Svelberg tamén. Ahí está. Bueno, a ver, yo lo que quiero decir es que hemos dado la porra sin hacer un previo análisis. Yo voy a hacer un análisis muy rápido. O sea, el objetivo del Celta en este partido tiene que ser alargar el 0-0 lo máximo posible y llegar al tramo final con alguna opción de puntuar. Esto va a ser así, es decir, no podemos pensar en que nos adelantemos al principio. O sea, no, esto va a ser un aguantar y la clave es llegar al final con alguna opción. Pero ese va a ser ese es mi guión de partido. Yo creo que va a ser así. Veremos. Pues, o importante, dende logo, penso que sí, claro, que o Atlético tarde en marcar, sei que marca, claro. Que evidentemente vai marcar, pero que tarde en marcar, que non sexa os 4, 5, 10, 15 minutos, porque senón sí que as cousas se complican. Pero semella que va a ser outro destes partidos nos que o Celta irá a remolque e a ver se Jorge ou Marta teñen razón. E o Celta... Sobre todo porque eu penso que o Atlético de Madrid vai ter presa por marcar. Vai ir con todo arriba, vai intentar xogar a moita presión ao principio, seguro, sí. Para xogar con esa, porque, a ver, se está a xogar moito, ten aínda opcións de pelexar pola Liga. Está un punto. Claro, esas opcións pasan por gañar ao Celta sí ou sí, ou por lo menos puntuar. Sí. Entón, claro, vai ir con todo e vai ir a facer o mellor partido posible, canto máis cedo, mellor. Entón, vai ser complexo que o Celta, que precisamente ten problemas para aguantar resultados sen portería puntuable, pois vai ser complexo. Sí, estou moi de acordo. E, bueno, a pregunta tamén é se Iago Aspas voltará a xogar
neste partido ou non, porque Iago estaba no banquiño e non Yo a saía. titular no lo pondría. Primero, porque no es un partido que veas claramente que vas a ganar. Yo si acaso lo sacaría en la segunda parte para que vaya cogiendo ritmo. Pero sacarlo de titular aquí me parece un riesgo innecesario. Primero, porque la diferencia es brutal de equipos y porque no haces nada poniendo a Iago. Yo creo que arriesgas a una recaída. Yo lo pondría en el tramo final del partido. Sí, O día do Osasuna, ¿no? Que saia de cara o día do Osasuna. Sí, por ejemplo, darle un poco en Madrid, que juegue un poco, pero al final del partido. Independientemente de cómo vayamos, o sea, creo que titular no debe ser. Eu creo que xogará, Xogará en función de como irá o resultado, eu penso. Sí, eu tamén estou de acordo con iso. O partido, por certo, é o sábado ás 6:30 da tarde en Madrid e despois o Celta xogará o venres seguinte, día 21, ás 9 da noite. Para variar. Qué raro un partido. Magnífico horario. Como é posible? 2 da tarde, 9 da noite. 2 da tarde, 9 da noite. Sí. Estamos abonados ao bocata ás 2 e ao bocata Sí. Correcto, es verdad. Sí. Ese é un tema do que haberá que falar no remate do... Por cierto, Jorge, ¿os reubicaron ya? Non, todavía non. Como están vale. Porque están contactando fixeron un cálculo destes por sumando a antigüedades de todos xuntos de as opcións que dabas, entón aínda creo que deben ir pola metade. O que sí sabemos é que o último partido verdadeiro partido de gol é o do Osasuna. Osasuna, sí. O sea, ¿aún vais a entrar en la grada de goles? Sí. el último partido de gol. Vale. É o derradeiro partido. Sí. Pero fixeron unha campaña por si queríamos levar xente a grada para despedila con descontos de entradas e demais, entón sí que se anunciou que a derradeira vai ser o partido dos... Vale. Confío en que, nestas 2 semanas, pues contacten para ver se nos podemos reubicar o máis cedo posible. Pregunta Mosto Boise que escribir a porra no chat en directo. Non, tanto a porra como os puntos nos comentarios pola parte de embaixo do directo. Cando remate o directo, ou mesmo agora mesmo podedes facelo xa e despois eu podo así facilmente recabar toda a información para facelas, actualizar as clasificacións. Antonio, falabas de derradeiro, pois chega o derradeiro momento do programa. Tes un libro do que falar, porque hai un libro que ves de publicar sentado diante da fiestra que ten que ver co Celta tamén, en certo modo, porque é unha escolma de artigos publicados no Faro de Vigo e recollidos nese libro. Bueno, sí, xa se presentou a finais do ano pasado, recolle 51 artigos e un deles, ese un, 50 artigos de Estela e ese un, como celtista que son socio 615 do Celta, pois é referido un pouco a miña experiencia, a miña relación xustamente co Celta, non? E, bueno, que quise incluílo a propósito como celtista, quise que figurase, malia non ser escrito en Estela, non? E, bueno, estou moi satisfeito dese libro. Bueno, é un pouco, vai aí moita da miña visión da vida, da visión da cultura, da visión social. É un pouco como unha especie de arboleda perdida de Rafael Alberti, pero trasladada modestísimamente a miña visión da vida, non? Despois de facer un artigo mensual durante máis de 5 anos no Faro de Vigo, pois alguén me animou a que os recompilase e así fixen os 50, máis un, o de noso Celta, porque o Celta ten que estar sempre polo medio. Hai máis dun artigo do Celta, nese libro. Perdón? Hai máis dun artigo do Celta. Bueno, un referido ao centenario do Celta, e logo, se non ve a Celta en algún outro momento, e tamén a miña crítica pois ao fútbol actual, ao fútbol moderno, non? Que non me gusta absolutamente nada, non? Digo, o que significa o fútbol, non? Entón, bueno, aí está, estou satisfeito, teño de cando en vez conversas públicas, bueno, facendo patria galega e loitando un pouco pola nosa lingua, que é moi importante. E agora Teijeireta, Antonio, que hai quen está a agardar que remates o programa con esa intervención final. Pois sí, que a ultradereita avanza con pasos gigantes é un feito que non admite dúbidas. Que moitos mozos e mozas aquí en España reivindiquen o franquismo como símbolo de contestación
non só é un despropósito, senón que é algo aberrante. Non saben nada da historia deste país. Todo lles parece un xogo. Descoñecen os represaliados, os cárceres, a falta de liberdade, os mortos durante e despois da Guerra Civil, a situación da muller, a censura, as cunetas onde as atopan moitos republicanos e mil feitos máis que poñen os pelos de punta. Que inconsciencia, que necesidade de coñecer a memoria democrática. Todo isto ven a conto do sucedido ou polo sucedido o sábado pasado en Balaídos, cun grupo de seareiros xoves do Betis que ergueron o brazo nazi, reivindicaron a Franco e mesmo nalgún intre entoaron uns compases do cara al sol. Tremendo. Pero eu sentiume moi emocionado coa resposta do meu club, o Celta de Vigo, cando polos altofalantes puxeron Grándola Vilamorena do gran Xosé Afonso, o Ceca Afonso, esa canción vencellada á Revolución dos Cravos de 1974, un himno de liberdade, de fraternidade e de enfrontamento coa ditadura salazarista en Portugal sen derramar un só tiro. Que orgulloso me sentín. Este é o camiño. Ao fascismo hai que combatelo. Non valen medias tintas. Ese tema e o Villa Chao, cando soa en Balaídos, fai que me sinta máis preto do espírito azul celeste. Este é o camiño. O fascismo aliméntase da ignorancia, da falta de acción, dos recortes en cultura e en educación. De novo, grazas, Celta, por deixar claro onde estamos, o que queremos e o que hai que combater. Sí, deste xeito, o club, o Real Club Celta de Vigo, represéntame claramente. E creo que é importante porque ás veces ese tipo de cousas pois xustifícanse por parte dos clubes ou hai silenzo por parte dos clubes tamén. Aí. Penso que é importante pois que este tipo de cousas saian do propio sentir do clube, porque evidentemente hai cousas que se poden aceptar nos campos de fútbol, pero hai moitas outras, como esta, que evidentemente non se poden aceptar. Eu teño que decir que na televisión non vi... Non, foi o final. Non sei nada disto, pero lín arreo sobre iso despois nas redes sociais. Cando xa estábamos casi todos fora e quedaron dentro. Pero nese particular tamén a veces me pregunto se o Celta non pode elevar algunha denuncia diante da Liga de Fútbol Profesional dese comportamento para que o Betis tome cartas no asunto, porque me parece que ali había un montón de xente que non lle interesaba o fútbol nada e que os clubes teñen que facer algo máis do que están a facer. O sea, hai cousas que non se poden consentir e, de feito, había nesa grada, eu como estou no lado de gol, moi perto da esquina onde están os de fora sempre, había algunha que outra bandeira que debería ser tido retirada se non se retirou. Es que en todas las aficiones, Jorge, hay gente que aprovecha el fútbol no para disfrutar, sino para meter mensajes pues de este tipo. En todas, incluindo la del Celta, en todas. Y eso, efectivamente, estoy de acuerdo. La do Celta non, Bueno, eso es otro debate, Antonio. Si quieres, nestes momentos, o do Celta, non. Bueno, otro día hablamos de eso. Todo o contrario, bandeiras palestinas, nada. Bueno. Nada, ni bueno ni malo. Aí sí que digo eu que non. Bueno, pues yo digo que sí. Non empecemos, Fer, non empecemos. No, yo no, yo digo que sí. se te ve un pouquiño plumeiro. Tú dices que sí, tú dices que no, yo digo que sí. Yo digo que non. Eu digo que non. Que sí, y hay que A denunciarlo. Celta neste momento, en absoluto aguantan a ninguén que sexa fascista. A ninguén. Bueno, yo no te hablo de fascismo, te hablo de introducir mensajes políticos que no tienen que ver con el fútbol. No hable del fascismo, hablo de mezclar política con el fútbol. Hablo de mezclar política con el fútbol. No. A política e o fútbol teñen que estar mesturados porque pues todo na vida é política. Pues no estoy de acuerdo. Para nada. É outro debate que pero vamos. Ti nunca estás de acuerdo cando atacan a gente de dereitas. Non sei por que pasará ese problema. É outro debate. Claro, é que sempre estamos con a mesma historia. É outro debate. Os xeareiros do Celta hoxe en día nada teñen de fascistas. Yo no he hablado de fascismo, ya he hablado de mensajes que no caben en el fútbol. No. Ese é outro debate. Outras historias como que non me gustaron por parte
da afición do Celta, como písale e outras cousas que non me gustaron Bueno, nada. por ejemplo. Pero estou agora falando de algo máis importante, Vale. o moi importante que se está dando na sociedade. E estamos vivindo unha época moi dura, con fascismo aí en todos os sitios, empezando polos Estados Unidos. E isto é gravísimo, vale? E entón, ni media palabra, non se pode dar ni media posibilidade de que sigan lanzando. Aparte, son uns inconscientes, non saben o que reivindican. Son uns fascistas. Pero yo con eso estoy de acuerdo, Antonio. Yo con eso estoy de acuerdo. Pues deixemos aí. Non empece a decir, pero todos uno tal. Sempre estamos blanqueando as cousas, non? Pero ese outro debate que eu penso que... No. Estou farto. Pero ese, Antonio, é outro debate. Fernando, Antonio, é outro debate. Pero eu só quise... Pero o que eu quero dicir sobre iso é que ese é... por Dios, que non sodes conscientes do que está pasando. O que pasando. estás falando, Antonio, é da cuestión do fascismo fora dos estadios, co que eu estou evidentemente 150% de acordo, penso que Fernando tamén. Claro, yo lo que digo es que... Pero entón sobraba o comentario ese. Pero o que eu quero dicir é que... pero Antonio, a cuestión que sí que é un debate interesante que habería que facer algún día é a relación entre o fútbol e a política. A política en xeral, non o fascismo, senón a política en xeral. Non esquezas que o fútbol é política tamén. O fútbol é política tamén. Todo é política. O que quero dicir é que este é outro debate que penso que daría moito. Estou moi sensibilizado. Perfectamente, pero precisamente por eso... non quero saber absolutamente nada de calquera mensaxe fascista. Entón, hoxe falamos de eso. Sobraba outra opinión sobre iso. Sobraba auténticamente. De acordo, pero circunscribiremos a Teixeira, a que estou dicindo. Todo o demais sobra, porque empezamos a falar de outras cousas, entón estamos subvertindo o que é a idea. Eu circunscríbome o que dis da Teixeira, pero non quero falar máis. Pero penso que ese é un tema interesante para tocar dende outros puntos de vista tamén. Bueno, vale. Entre o fútbol, a política e os intereses que aí hai. Eu fixen unha teixereta de defensa da democracia e de antifascismo, porque o fascismo hai que combatelo. Xa está ben de ser blanqueando tanto. Isto é unha auténtica vergonza que está pasando. E entón non estou disposto a entrar para nada noutra discusión. Cando falo disto. Queremos falar do tema. Outro día sacades o tema ese, pero este era o que eu quería decir. Pero aí estamos todos de acordo contigo. Bueno, pues entón sobraba o que dixeches, Fernando. Yo lo que digo es a raíz de lo que dijo Jorge, digo que todas las aficiones tienen grupos que en lugar de ir a ver fútbol van a poner su mensaje. Y eso también habría que denunciar. Bueno, volvo a repetir que agora estamos falando de fascismo, non estamos falando de outros mensaxes. Bueno, pero non estamos falando de outros mensaxes. Está relacionado, todos a unha. Todos a unha combater dunha vez por todas o que nos están metendo. Os xoves, moita xente nova, está entrando nunha dinámica moi fea. E hai que asumir que iso non pode ser. E é que hai que demostrar. Aquí hai que ser demócratas por riba de todo, antifascistas, porque o fascismo se lle combate, non se lle discute, se lle de combate. Hai que ser moi duros. E xa está ben de branquear tanto o franquismo que así nos está lucindo o pelo con Vox, o PP e todo o demás. Precisamente por iso eu decía, Antonio, que é moi importante que saíse eso do clube, porque hai clubes dos que non sae iso. Isto é o que eu quería dicir. Bueno, xa está. Deixo así. Creo que se entende o que quero dicir. Non por todas. Penso que hai moita xente, non? Pero cada vez que miro a moitos sitios estou vendo cousas... Pero vexo que hai moita xente no chat que tamén está de acordo con ese tema. Bueno. Quito cá el próximo partido no Wanda. Sí, un Wanda Metropolitano. Un estadio polémico por esos temas. Que ya no es el Wanda, ahora se llama Certo. O Metropolitano. No, sí, é o estadio que máis cambia de nome da historia. Sí. Como estadio municipal de Balaídos, que por moito avance... Para min é o estadio municipal de Balaídos. Bueno, rematamos o programa. Marta, moitas grazas por pasar por este programa. Además, gústame moito escoitar o galego de Marta, porque vexo esa influencia... Porque é unha mistura con portugués, o sinto, É evidente, eso mola. E con español tamén. Que o esposo de você é brasileiro. No, o problema é que, claro, non falo
con ninguén galego, e o que escuto aquí na casa é portugués, entón Non, misturo. Claro. Esas mesturas lingüísticas que son, para min, moi interesantes. Grazas, Marta, e volta ao Bar Celeste cando queiras. Grazas a vos por invitarme, encantada de estar aquí, o pasei moi ben. E suscribo todo o que dixo Antonio ao final, tamén estou moi orgulloso do que... Cuando mejor lo pasaste fue al final, tuve. Marta, di la verdad. No, pues a mí non me parece que o final sexa para pasalo ben, a verdade. No, E bueno. hai que tomar en serio estas cousas. Antonio, estoy de acuerdo contigo, 100%. O sea, Tanto es más, que... en serio, Antonio. Joaquín, moitas grazas tamén dende o norte desa fría Suecia, que, por certo, estou a ver unha serie que se chama The Ore Murders, Ajá. Os asasinatos de Ore Sí. en Suecia, e semella que é esa parte do país na que estás ti. Certo, sí, Ore está tirando para Noruega, pero a esta altura de Suecia, sí. Pues É a seguinte que temos nos apuntada. É a seguinte que temos nos apuntada. É unha Ahí boa está. serie, moi interesante, esas típicas así escuras da criminoloxía sueca, noruega, escandinava, etc. Grazas, Sí. Joaquín. Nada, unha aperta. Un placer estar por aquí. O mesmo para Jorge, que leva unhas semanas pasando por aquí, é sempre un placer telo nos micrófonos do Bar Celeste. Pois nada, grazas, seguramente o pracer sempre meu, procurarei pasar cada vez que poida, que espero sexa semana a semana, e falar con todos vos. Partido interesante, ademais, o do vindeiro sábado. Sábado... Sí, a ver durante cuánto tiempo es interesante. Vamos a empezar así. Antonio García Teijeiro que volte, no, o vindeiro día non vai voltar porque xa dixo que non había isto de ver partidos fora da casa, que No, un aparte, partido- a ver, estaré partido malo. en Bilbao o sábado, porque volvo ver a Paco Ibáñez, que canta en Bilbao, e vai cantar un poema meu en galego. Y yo que te iba a invitar a mi casa a ver el partido. Bueno, eu podría ver contigo un partido tranquilamente. Hombre, claro, toda la liga podríamos ver juntos. Outra cousa é que hai cousas que non me gustan e punto. Pero ti xa sabes que o que significas para min. Bueno, yo firmo debajo de lo que leíste, Antonio. Bonito. Xa o sei, Fernando. Xa o sei. Boa Vale, viaxe, Antonio, a Bilbao e bueno, nun par de semanas voltarás a estar por aquí cos comentarios do Teijeireta e Fernando, pois, como sempre, grazas por estar aí e lembra onde máis podemos escoitar o Bar Celeste. Pues nada, un placer haber estado con tanta gente. La verdad es que el Bar Celeste es muchísimo mejor cuanta más gente hay. Hemos llegado a las 2 horas, las hemos pasado. Y sí, nos pueden seguir en YouTube, por supuesto, que estás por ahí manejando el canal, pero también en Spotify, Evox y Facebook, donde estamos rozando los 300 seguidores, que es una cifra bonita. Ya faltan 3 para llegar a 300. Aí estamos. Eu quero dicir que Marta que se anime a vir máis veces, Marta. Hoy fue un fichaje como el de Dubiga. Claro. Estou vendo os comentarios aquí, moitas gracias por todo o que rin de mí. Os teño engañados a todos, Hai moito martista, Bueno, É que o merece. A mí encántame que importante nestes últimos comentarios, moito comentario antifascista, moi ben, moito comentario pro Marta, moi ben, e tamén algunha lembranza para Susi que está a recuperarse. Claro. E rematamos o programa como sempre que poida voltarei. Moitas gracias. Veña. Sí, volve pronto, Marta, por favor. Susi. Rematamos cun berro a 5 voces en diferentes partes do mundo. Eu deixo o balón botando e vos berrades porque, claro, é que os 5 aí berrando en diferentes lugares, penso que é perfecto. Venga, va. Un partido tan complicado como vai ser. Antonio, voy a abrir la ventana que seguro que te escucho. Venga, va. Veña. Como sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta!